Señora alcaldesa, un momentiño antes de comenzar o pleno, gustaríame pedirlle a toda a corporación guardar un minuto de silenzo polo contramaestre do Sartasens falecido esta madrugada en Montevideo. Grazas, en nome da empresa e da familia. Bueno, tras este minuto de silencio damos comezo ao acto do pleno do 7 de maio. Bueno, comentar que este pleno se aprazou do venres pasado polo tema dunha cuarentena onde os compañeiras todas deron negativo, co cual procedemos ao seu comezo. O primer punto vai ser a aprobación da sesión da acta da sesión do día 25 de marzo. Se quere aportar algunha cuestión á acta? Vamos a ver, non tivemos acceso á documentación do pleno, non sabemos que pasou na sede, si efectivamente a notificación, pero non a documentación. Imagino que se descolgaría o pasar a data do venres pasado, porque para este venres xa non estaba, o sea, onte non estaba e hoxe tampouco, co cual pediría o aprazamento da aprobación das actas para poder lelas para na seguinte sesión plenaria. A verdade non sei que pasou exactamente, pero non tiñamos acceso. Non sei se lle pasou a máis grupos políticos esta circunstancia. Sí, a mellor sería porque como se fixeron dúas notificacións, podría ser por iso, non sei. Non había pleno convocado da semana. Está a convocatoria, pero non a documentación do pleno en sí. Cando vas a órganos colexiados, plenos, non había documentación. Descoñezo realmente cal pode ser o motivo, fíxose como sempre, vamos. Imagino que se foi convocar a sesión do venres pasado, durante todo o venres, estivo, a semana previa estaría ben, pero ás 12 da noite rematou e descolgouse esa, que non é automático. Descoñezo esa circunstancia. Se posponse a aprobación das actas. Bueno, por ese erro técnico vamos a pospor logo a aprobación das actas tanto do día 25 como a do día 31 e o deixamos para a próxima sesión plenaria. Pasamos entón ao punto 2 da orden do día, que é a proposta da alcaldía da adxudicación do SAF, do Servizo de Axuda no Fogar. Traemos exclusivamente aquí a proposta de adxudicación. Adxudícase o contrato de Servizo de Axuda no Fogar a Fundación para el Estudio e a Promoción de la Acción Social, FEPAS, por un prezo hora sen IBE de 16,85 euros de lunes a sábado e un prezo de 19,29 euros domingos e festivos. Dou turno de palabra. Avante. Tomás. Boa tarde a todas e a todos. Un pouco na liña que comentou a compañeira Mercedes anteriormente con respecto á documentación da sede electrónica, era unha das cuestións que queríamos comentar respecto deste expediente, xa que a súa complexidade e a súa documentación non tuvemos acceso para releer toda a documentación, en que sí que estuvo a semana pasada aberta, e, bueno, era un punto un pouco aí que complicou esta semana.
Creemos que, bueno, que por fin xa se dá rematado un proceso bastante longo, con bastantes problemas e que, bueno, parece que queda resolto e con todas as garantías. Facer mención a, bueno, a os informes tanto da Secretaría como tal que se fan referencia aos anteriores. Pouco temos que decir sobre o final da licitación, máis aledarnos de que remate, pero, bueno, si criticar un pouco o proceso e a tardanza xeral que se deu ao respecto de dito procedimento. O noso grupo, bueno, vais a abster neste punto, igual que se abstivo nas veces anteriores. Non imos poñer impedimentos en que se leve a cabo, pero, como xa dixemos na súa licitación, fomos moi críticos por certas diferencias que en ela topábamos. Bueno, tamén facer unha crítica non é o goberno, sino máis política, é a lei de contratos nas que dificulta que, bueno, que empresas locais ou a propia Concello teña capacidade a hora de poder licitar dunha forma distinta. E, bueno, na necesidade de, igual que con outros servicios, e como xa se falou anteriormente, ao principio desta legislatura e nas anteriores tamén, a posibilidade nun futuro de que este servizo sexa prestado de forma directa polo Concello. Polo de agora, nada máis. Do turno de palabra ao BNG. Sí, pois despois de tantas incidencias, faltas de rigor, voltas que se lle deu a toda esta licitación deste servizo esencial para a veciñanza, con a aprobación de, pois, ponse fin ao remate deste proceso, e esperamos que comece o servizo con esta nova empresa canto antes e nas mellores condicións. Quedamos pendentes, cando se aprobaron os pregos para a licitación, dun estudo para determinar a viabilidade da asunción do servizo por parte do propio Concello. Non sei se se lembra a propia alcaldesa, concelleira de área. Daquela nos pedirán tempo, pasaron xa máis de 10 meses, nada sabemos. Insistimos e insistiremos e lembramos, ademais, que no acordo adoptado para a aprobación do Plan Concellos do pasado mes de marzo incluíamos un punto para comprometerse a convocar no prazo máximo dun mes a todas as forzas para tratar de buscar acordos sobre a xestión dos servicios públicos municipais, comenzando pola piscina. Esta xa se celebrou o día 29, pero deben continuarse co resto dos servizos, entre eles tamén este servizo público do SAF. Para nós é moi importante e temos que falalo e, ademais, seguir avanzando para a xestión deste servizo. Solicitamos celeridade e control e vixiancia por parte do Concello como responsable deste servizo para que a nova empresa cumpra cos pregos, cumpra cos traballadoras e cumpra cos usuarios e usuarias. E obriga, ademais, para que todo vaya ben, especialmente indicado no caso das traballadoras, xa que hai queixas e movementos por parte da anterior empresa que poñen en risco estes postos de traballo. Por lo tanto, vixiancia e celeridade, por favor. Grazas. Turno de palabra do Goberno, falarei eu mesma, na que acabo de presentar a moción, co cual voulle pasar a palabra ao PP. A Loli. Depois cerro. Boa tarde a todos. Ben, daríate a noraboa, Victoria, porque é a primeira vez que temos que licitar ata 3 veces este servizo. Teño tamén dúbidas en que sexa por fin unha licitación. Creo que vai haber problemas tamén. Nos esperamos que saia adiante. Creemos que xa levamos moito tempo cunha prórroga alegal ou ilegal e que por fin a ver se esta vez acertades, nada máis. Bueno, al menos levar unha licitación 3 veces e ver que non se presenta nunha empresa, al menos rompe o bulo que se enviou cando saiu esta licitación dicindo que a concelleira de área tiña unha empresa de man para que viñera a cubrir o servicio, co cual ao mellor en este caso, bueno, pues se desmentiu, non, hasta conseguir 3 licitacións. Temos que recordar que tiñamos un orzamento de 500.000 euros, orzamento que vai a 1.100.000 actualmente con esta nova licitación. É unha licitación que sí que implica, tal como comentaba anteriormente a responsable do BNG, a 64 traballadoras e traballadores da axuda no fogar e a 110 domicilios aproximadamente.
Sí que é certo que o control e a vixianza depende deste Concello e sí que está clarísimo, dadas moitas circunstancias, que hai que seguila rigurosamente. Falamos en aquel momento conforme este servizo debería pasar a mans directas de xestión directa deste Concello, pero non quero deixar atrás de decir que recordemos todos e todas que a dependencia é competencia da Xunta de Galicia. A dependencia é 100% competencia da Xunta de Galicia. E hai que decir que a Xunta de Galicia vai seguir pagando 9 euros por hora, cando este Concello pasa a pagar 16 euros e pico de luns a sábado e os domingos 19 euros. E creo que iso é importante. O esforzo económico que ten que facer este Concello en este momento con este servizo, creo que está claramente demostrado nesta licitación. Eso non impide, e certamente, o tema do estudo de viabilidade. Sí que é certo que eu fixe unha primeira premisa na que se nos comunica que por a débeda deste Concello non poderíamos asumir 64 traballadoras. Por iso, en este momento, sí que temos esa resposta de forma, digamos que un poquinho light por parte de Madrid, pero sí que é certo que esa pregunta se fixera no seu primer momento, pero nos decían que o que era o personal a contratar era moito. Eso non vai impedir que se siga loitando e traballando nese estudo para facer convencer que podamos asumir ese servicio, pero o quero recalcar moitísimo. A dependencia e competencia da Xunta de Galicia. Levamos un ano asumindo todas as competencias habidas e por haber que a Xunta de Galicia debería asumir. E en este caso, eles non son os que suben o prezo da hora. A situación nos obriga a subir o prezo da hora e eles queren manterse en 9 euros. E iso que non pode seguir sucedendo. Dende o Concello tamén se vai a reiterar a Xunta de Galicia que modifique esa cuota. E para iso tamén vou pedir o apoio desta corporación para que, se o facemos en conxunto como corporación, posiblemente teña unha validez superior que se pide desde esta alcaldía en solitario. Paso a segunda ronda de palabras. Avante. Moi breve. O BNG apoiará todas aquelas protestas que fagan ante a Xunta de Galiza, teñan en conta, porque efectivamente o servizo debe asumir a Xunta de Galiza. Pero, mentres tanto, podemos facer o estudio de habilidade para intentar recuperar ese servizo con outras fórmulas, as que sabemos perfectamente que non podemos asumir ese número de traballadores. Pero sí que existen outras fórmulas que sirven para este e outros servizos. Nada máis. Turno de palabra do PP, perdón. Sí, eu non lle vou a dar a noraboa por leválo 3 veces, porque realmente a causa foi que vostede puso un precio inicial por debaixo do precio do mercado. Yo dixo o seu interventor sempre, e vostede reiteraba iso, así que non ven aquí defendendo un precio de hora extraordinario pola súa bondade, sino porque o mercado a puso no seu sitio. Unha vez dito isto, o que lle falta ás veces, señora alcaldesa, é a humildade. A humildade é tamén algo bo, e ás veces falta. Xa se dará conta, a medida que pasen os días, que gana máis sendo humilde que sendo soberbia. Esperamos que a licitación por fin saia. E recordarlle que non se paga o servizo dende Concello, dende que vostede está aquí, xa se pagaba antes. Se é competencia da Xunta, pelese aí e terá o apoio de todos, pero non veña vostede querendo vendernos o que non é. Non entendo por que un é soberbio cando o único que dice son os datos reais. Sigo a reiteralo, non se trata de soberbia, volvo a repetilo. O orzamento estaba en 500.000 euros e non chegaba para prestar o servicio do SAF. E iso demostrouse clarísimamente. Entón, se decir datos é soberbia, non, simplemente me remito aos datos, se volverei a repetir. O orzamento estaba en 500.000 e non chegaba para cubrir o servicio do SAF. Non chegaba para cubrir o servicio do SAF. Este servizo se subiu a 900.000 e en este momento está en 1.100.000.
Son os datos, non hai máis. Simplemente non se está enganando nada e non se trata de soberbia, se trata de decir a realidade económica que todos coñecemos además deste Concello. Creo que non din ningún dato erróneo. Creo que non din ningún dato erróneo decir que a dependencia é competencia da Xunta de Galicia. Non o é. O mesmo que se os concellos, e non soamente o Concello de Cangas quen opina isto, iso tamén yo traslado, xa o falei con diferentes concellos, porque todos os concellos estamos a sufrir nas nosas carnes que certamente as licitacións teñen que ir por un prezo superior ao que se estaba licitando actualmente e donde a Xunta sigue mantendo o prezo como fai anos. E iso é algo que non está a sufrir exclusivamente o Concello de Cangas. Ese é un problema que estamos a sufrir moitísimos concellos, por non decir a maioría dos que nos atopamos neste tema de licitación. Certamente, as empresas, ademais, coa COVID, les supón un gasto extraordinario certas medidas, co cual iso ainda por encima empeora a situación de quitar unha licitación. Non se está falando de outra cousa. É certo, bueno, que é moi reiterativo usar a mesma palabra, pero eu creo que simplemente o único que se dice son os datos en este caso, e é os que me remetín, e eu creo que están aí que todo o mundo pode velos. Nada máis. Vamos proceder á votación. Claro. A soberbia non ia en contra os datos, sino que vostede, cando comenzou a súa alegación, o primeiro que me dixo é que había un bulo que decía que unha empresa súa, iso me parece soberbia, e o punto non vai de vostede, vai do SAF. E eu descoñecía ese bulo, non facía falta que vostede o trouxera aquí. Igual só o coñecía vostede, nada máis. Pois eu creo que non somente a coñecía eu cando se sabe e cando saliu na prensa. Entón, creo que o mellor simplemente é hemeroteca. E iso non é soberbia, é dicir a realidade, en este caso. Vamos proceder á votación do punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada por 11 votos. Votos, 10. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a proposta da Alcaldía de rectificación de erros acordada no pleno do 31 de marzo do 2021. Comentar que simplemente unha corrección de actas que cando se fai a fotocopia de dous proxectos na fotocopiadora sae carátula e orzamento, sale a carátula e orzamento e equivocadamente se fai o cambio de carátula exclusivamente e se escanea así dentro das carpetas de cada proxecto, non? Entón, a suma total coincide perfectamente co proxecto actual, o sea, coa cantidade total que ten o plan, pero sí que hai unha errata entre o nome do proxecto e o orzamento que leva engadido. Entón, o que nos piden é que presentemos unha corrección de erratas nese senso. Nada máis. Dou a palabra avante. Ben, boas tardes a todos e a todas. Novamente, neste asunto, é a terceira vez que traemos a un pleno o Plan Concellos 2021. Acaba a señora alcaldesa de dar unha explicación dos motivos ou unha xustificación, se se lle pode chamar así, do motivo polo que traemos novamente o Plan Concellos e fala dunha corrección de ratas. Carai, para min, se o erro recollido no propio proxecto é distinto do que se reflexa na solicitude de subvención, eu creo que iso ao mellor é algo máis que unha rata. En todo caso, a min non me serve como xustificación, é un baile de números, de cifras, se lle rebaixa os importes a un proxecto de humanización para o barrio de Nazaret,
se rebaixa tamén para, perdón, neste caso para o barrio de Nazaret se incrementa e se rebaixa na rodadura de viais municipais. Eso é o baile de cifras que se dá. Nos xa no seu día mostramos o noso desacordo na maneira de proceder co Plan Concellos este ano. Vamos a ser coherentes co que votamos no pasado e, por suposto, que será un voto en contra. Polo de agora, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, podemos entender que poidan existir erros, os erros son humanos. Podemos entender perfectamente que se poidan cambiar os datos, neste caso influyen en un baile de 12.000 euros entre unha obra e outra, que está disminuindo o tema dos viais municipais e incrementando unha obra a maiores. O que sí non podemos entender é que o erro se detecte por parte da Deputación e non por parte do Concello. Que se esa Diputación que é a que recibe a documentación a que detecte o erro e non o funcionario do Concello e os concelleiros e concelleiras responsables. Iso que non podemos entender. Pero quero lembrar tamén ao equipo de goberno que logo da aprobación plenaria do pasado mes de marzo aprobouse modificar a solicitude designando o importe que incrementa o proxecto que debe financiar íntegramente a Diputación para destinar precisamente á capa de rodadura dos viais municipais. Non sabemos como está este tema, cando está prevista esa modificación, agora se vai a correxir un erro, esa se tiña a poder aproveitar no mesmo esa corrección tamén para destinar eses cartos a viais municipais e así non rebaixar ese importe. Xa pasou máis dun mes, non houve movimentos e queríamos un pouco de explicacións ao respecto. Polo pronto, nada máis. Doy a palabra ao PP. Deste punto como unha simple corrección de ratas. Pero pode entender que sea unha simple corrección de ratas, pero os motivos que levaron a esas ratas é o que criticamos no seu momento agora. Isto é fruto das presas, da improvisación, de que aparece un proxecto como é o barrio de Nazaré, afectado por este erro, a última hora, pola porta de atrás, escondendo a oposición, e trae consigo estes problemas. O do Plan Concellos creo que, desgraciadamente, está falado, pero a atitude do Goberno neste aspecto trae como consecuencia que haya erros. E non nos extrañaría que dentro dun mes ou dous a Deputación mandara nova documentación para que se corrixan os outros erros. Porque aquí cambiouse todo a interés de non sabemos quen, cambiouse todo, outras cousas non se cumpliron, porque aí se incluye partidas para a obra do viso iglesiario, e enterámonos agora pola propia Diputación que o Goberno do Concello de Cangas mentiu en base a un acordo que se tomou aquí de que o convenio íbase a eliminar a proposta de cesión nese convenio da Avenida de Lugo, e cal é a nosa sorpresa que si consta a cesión da Avenida de Lugo da Diputación ao Concello de Cangas. Isto, volvo a repetir, é fruto da presa, da improvisación e de intentar facer as cousas por detrás. Temos que recordar, e eu son das primeiras que digo que os humanos temos erros, e a veces simplemente hai que recoñecelos, hai que recordar que isto se aproba un día previo a varios días festivos e que a técnico en cuestión veu a preparar o Plan Concellos en día festivo. Ben? E un erro, é certo, houve un erro e está aquí, non hai outra explicación nin outra xustificación. Eso é o que sucede e o que así nos trasladan. Entón, non podo decir outra cousa porque sería mentir, non é así. Simplemente se fixo un erro en ese día, puidemos facer o traballo que puidemos facer en día festivo e surxiu eso. Eso non hai outra explicación. Si podo dar a outra que se me pregunta, porque tamén a preguntei eu, decía, no momento en que a Deputación nos manda a comunicación deste erro, eu traslado aos técnicos o poder facer a outra rectificación e me comentan que non é o mesmo, porque aquí non está o Plan Concellos aprobado
aínda o temos sin aprobar, e que a outra rectificación hai que facer unha vez que o Plan Concellos non lo remite á Deputación. Eso eu o traslado aos técnicos, ese é o que os técnicos me trasladan, me dicen, este é unha simple corrección de erratas do propio procedimento e a outra modificación hai que facer unha vez que se vos acepte o Plan Concellos, que non temos esa aceptación. Por eso non iban xuntas, porque a verdade é que eu prefería, recoñezo, traer as dúas modificacións xuntas, e iso que se me traslada por parte dos técnicos. Non podo comentar outra cousa. E que existe un erro no convenio é algo que xa o propio BNG o dixo antes de aprobar este último Plan Concellos neste día que eu lles traslado. É dicir, existe un erro, eu incluso entendía tamén que a cesión que se facía era máis ou menos un pouco na línea na que vostede está comentando agora, e o que detectamos é que o que hai un erro é no número da rúa, non é na cesión. O sea, é un tema complicado de explicar. Sí que é certo que ese convenio se envía á Deputación con un erro, porque é PO 005 e debería ser a PO 001, que incluso depois falei cos axentes de tráfico que estiveron aquí para confirmar a numeración. É certo que na acta plenaria de videoconferencia se pode comprobar que se recoñece nesta sala que existe un erro, pero sí que é certo que ese convenio se entrega así e o volvemos a falar previo o acordo do Plan Concellos, que existe ese erro, pero de numeración exclusivamente. Pero eso sí que se detectou e sí que o comentamos para ver se podía facer esa modificación. Se falou na mesa cando falamos do Plan Concellos. Turno de palabra para Avante. Bueno, eu, despois de escoitar as palabras da alcaldesa, teño que decir que todo o que está acontecendo alrededor do Plan Concellos ratifica aínda máis o noso posicionamento de Avante en contra deste Plan Concellos. E os motivos son os que estamos a mirar, erro tras erro, a maneira de proceder, a improvisación, e solo é o equipo de goberno o que coñece os proxectos que hai dentro dese Plan Concellos e como se vai a actuar. Traemos aquí unha ratificación de un decreto de alcaldía. Quero dicir, que acontece se non se aproba en pleno esta ratificación deste decreto de alcaldía? Erro tras erro. A min preocúpame seriamente a maneira na que se fixo e na que se procedeu con todo o Plan Concellos, e creo que hai outra maneira de facer as cousas, erros no convenio de viso egresario, excusas, porque, de verdade, trouxose varias veces a distintos plenos, houbo tempo de aponto para poder traballar e profundizar nos temas, e aínda así, a día de hoxe, e non será o último, seguro, e volveremos a traerte de novo o Plan Concellos con esas modificacións que se pretenden facer nas rúas a pavimentar, e unha tras outra. Eu creo que non é maneira de proceder, e polo de agora nada máis. Turno de palabra para o BNG. Si ben é certo que, efectivamente, isto é erro tras erro, isto é improvisar, isto é, bueno, todo canto aconteceu e xa dixemos e fixemos público no seu día. Tamén é certo que o que non podemos é permitir, e por parte do BNG, e así o fixemos, que se perderan esos investimentos para Cangas. Nos mantemos o mesmo posicionamento, non queremos que se perdan esos investimentos, ainda así somos críticos e seremos moi críticos con esta xestión deste equipo de goberno que realmente o está facendo, bueno, pues, a golpe de improvisación realmente mal. Pero non queremos que se perdan eses investimentos. Os erros, como decíamos, son humanos, efectivamente, poden ser humanos. O que nos chamaba a atención é que non foran detectados por parte do Concello, sino por parte da Diputación, o que quer decir que non se revisou a posteriori todo o que se remitiu, e o que esperamos é que isto se haga adiante dunha vez, que recibamos os investimentos, pero avisamos o pleno pasado. Non vimos pasar por nada máis. Sábenlo. Do turno de palabra a Mariano. Sí, vamos a ver. Eu creo que toda crítica debería ser en principio positiva, porque a crítica axuda a avanzar, non teño ninguna dúbida, pero claro, de aí a ir unha política de alarmismo, de tremendismo, como todo este un desastre monumental, tampouco.
porque cal é o tema? Tumbar o que é un erro administrativo cando os proxectos estaban incorporados no expediente e as cantidades que figuran nos dous proxectos referenciados estaban perfectamente configuradas, que vamos a criminalizar en todo caso a persona que no que a tramitación cometeu un erro. Vale, está ben que se critique, que se mellore de cara ao futuro, pero dai a cargarse o plan de concellos eu creo que dista un abismo, non? Nada máis. Turno de palabra para o PP. Despois de intervir o rei do alarmismo, pois xa temos claro que o que temos que facerlle caso a ele, as críticas, orientalas como el nos di, o señor Abalo. Criminalizar a unha persona que cometeu un erro. Tanto a alcaldesa como ora o señor Abalo, o que intentan é buscar excusas para evitar a súa responsabilidade neste punto é que un traballador municipal cometeu un erro. Non. E se ese traballador municipal, polas presas que se lle meteron, porque apareceu o proxecto de Nazaré que non estaba no mes de xaneiro, porque xa estaba todo perfilado no mes de xaneiro, e no mes de marzo se decide modificar estas cousas, lóxicamente os traballadores, baixo esa extrema presión, esas presas, esas improvisación, é lóxico que cometan erros. Pero os responsables dese erros non son eles, son quen lles obligan a facer esas cousas a última hora. Di a señora alcaldesa de que o tema do convenio que foi un erro do número de vial provincial, en concreto. Si mal non recordo, moita memoria non teño, pero creo que algo me queda, é que aquí falouse de que se acordaba de que se eliminaba calquer cesión de vial da Diputación ao Concello antes de firmar definitivamente ese convenio. Ese convenio firmouse con unha cesión dun vial provincial ao Concello de Cangas. E iso foi o que se quedou e o que non se cumpriu. Desgraciadamente, como xa coincidimos todos, chapuza tras chapuza, nós non podemos entrar en votación deste tema. Bueno, como vexo que non existe perdón pois que se erran ni pois que recoñecen o erro, vou a decir claramente que o convenio do viceigresario que ten ese erro certamente e que se recoñece nunha sesión plenaria tanto por parte do anterior alcalde como quen yo fai ver a compañeira do partido do BNG, se recoñece nesta sala, se dice que se vai rectificar. É certo que esa rectificación non se dá, pero hai que recordar que a sesión plenaria seguinte se aproba unha acta por parte de todos os que estamos aquí presentes, por parte de todas e de todos os que estamos aquí presentes, con ese erro, e tampouco ninguén nos demos conta. Entón, hai un acordo plenario que poden ver aí, unha aprobación dunha acta con ese acordo de cambio nese senso, ben? Eso non quere decir nada, certamente, existe un erro, está recollido na videoconferencia. Eso está clarísimo. Non sei se exactamente nos termos que vostede traslada ou non. Nos, al menos nas reunións que tivemos de Plan Concellos, donde do seu grupo veu o compañeiro Rafael Soliño, así o trasladamos e así estivemos vendo e intentando confirmar. E aí se decía que era a numeración, o reitero, e tivemos dúas reunións antes de acordar este último Plan Concellos. Ben, pero incluso hai unha acta que rectificamos todos e todas os que estamos aquí presentes hoxe, ben? E pola miña parte só me queda darlle as grazas aos traballadores e traballadoras deste Concello que nos días festivos a continuación da aprobación do Plan Concellos estiveron neste Concello traballando arreo para que o Plan Concellos fose adiante, para que todas as obras dese Plan Concellos puderan levarse a cabo. E en ningún momento teño a intención de escurrir o bulto. Directamente houbo un fallo ou un erro administrativo que non teño ningún problema, absolutamente ningún problema en asumir, porque polos traballadores e traballadoras deste Concello o asumo. Procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións?
Votos a favor. Queda aprobada por 10 votos a favor. Sí, temos 3 en contra e o demais son abstencións. Da que, bueno, non entraron en votación a xente do Partido Popular. Pasamos ao punto 4 da proposta ao Concelleiro de Mobilidade da creación da Mesa de Mobilidade Sostible. Para defendelo temos o Concelleiro Adrián Pena. Sí, boas tardes. Disculpar que estou bastante congestionado. Bueno, a intención de crear neste pleno a Mesa de Mobilidade, primeiro porque o tiñamos no noso programa, segundo por compromiso no último pleno, terceiro porque Cangas necesita dunha maneira urxente tomar medidas e rachar co modelo tradicional de máis de 50 anos pensando só no modelo de mobilidade centrado no vehículo familiar ou particular, pensando só no tráfico rodado. Necesitamos de todos os veciños, colectivos, políticos, sobre todo técnicos, que nos den solucións para chegar a consensos e crear unha vila mellor, máis amable, habitable, segura e conseguir, sobre todo, calidade de vida. Paso a ler os acordos. Primeiro, crear unha mesa de mobilidade sostible do Concello de Cangas. Segundo, determinar como membros da mesa os seguintes: concelleiro, concelleira da área de mobilidade, de medio ambiente, de transporte, unha persoa representante de cada un dos grupos políticos da corporación, as representantes da Asociación de Veciños, persoal técnico ligado a cada un das áreas de concellerías, xefe de policía local, unha persoa representante das asociacións de persoas con mobilidade reducida. A mesa estará presidida pola alcaldía ou na súa ausencia ou delegación polo concelleiro de mobilidade actuando como secretario ou da corporación ou persoa quen se delegue. Ademais, previo acordo, a mesa poderá consensuar e invitar a persoas relacionadas coa área en que se estime a súa presencia, así como persoal experto en mobilidade urbana e sostible. As persoas invitadas participarán con voz, pero sen voto. Terceiro, a mesa reunirase trimestralmente co carácter ordinario ou extraordinario cando así o decida a presidencia, ou a solicitude de 2 ou máis representantes dos grupos políticos, debendo celebrarse neste último caso no prazo de 15 días desde a solicitude. Poderán celebrarse reunións extraordinarias e urxentes cando así o decida a presidencia. As sesións ordinarias serán celebradas no último venres ás 18 horas. As convocatorias serán feitas pola presidencia vía correo electrónico con antelación mínima de 2 días hábiles, salvo extraordinarias ou urxentes. En todo caso, colgaránse na web do Concello. Cuarto, as funcións. As funcións da Mesa de Mobilidade serán as seguintes: actuar como leito de participación, información, consulta, diálogo das distintas persoas interlocutoras na análise e propostas sobre mobilidade. Coñecer os criterios e as áreas prioritarias de actuación. Poñer actuacións na materia. 2. Manterase política de información recíproca entre as entidades membros do Consello. Abro turno de palabra. Empezamos por avante. Boa tarde novamente. Dende o Grupo Municipal de Avante, gustaríanos neste caso, hubiéramos gustado comezar por felicitarte por esta proposta, pero neste caso creo que non podemos facelo, porque primeiramente nos gustaría saber os motivos polos cales se foron dando bandazos ao respecto de nos mandas un primer borrador dun regulamento, se nos pide que traballemos sobre el, logo se nos avisa de que ese regulamento non, e se nos trae imposto unha proposta de algo o cal non sabemos se é regulamento, se é un borrador para moderar ou como se vai a actuar. Non sabemos se este documento se vai a publicar no BOP, vamos ter tempo a presentar alegacións e vai a ser considerado dun regulamento cal podamos participar, e logo creemos que non tuvemos participación ou tempo para participar nel, non se nos deu oportunidade. Queremos que cometeches un error no sentido de que querendo axilizar a convocatoria da primeira mesa sobre a mobilidade e querendo acelerar ese proceso, estás limitando o futuro desa propia mesa, porque solamente partindo das persoas
que van a formar parte dentro desta mesa, dentro dos 3 concelleiros que nomeas ou concelleiras, e lóxico de mobilidade, medio ambiente e transportes, porque non obras e servicios, por exemplo, tamén, un exemplo, non é unha proposta, porque non? Por que o xefe da Policía Local e non unha persoa dese departamento? Que pasa se o propio xefe da Policía Local non vai a poder delegar a súa ausencia en algún caso? Queremos que neste caso, ou agora mesmo, igual o propio xefe da Policía Local é o máximo responsable do que considera mobilidade para Cangas e de certos proxectos, pero que igual non é a persoa que no futuro vai a estar aí, non sabemos se isto se vai poder modificar, porque solamente representante das asociacións de persoas con mobilidade reducida, aquí volvemos a cometer un erro que para nós é que se comete moi a miúdo, que é confundir mobilidade con accesibilidade. Por que solamente mobilidade reducida? Que pasa co resto das asociacións que hai en Cangas ou que tamén empregan Cangas? Que pasa con Adicán, con Aspansín, con Son 23, que tamén fan actividades nas rúas, que se moven entre os distintos barrios, que son persoas que realmente camiñan a vila. Entendemos que querendo acelerar, igual metemos un frenazo en seco. E logo tamén, por que os venres previo pleno a 6 da tarde, sempre esa data? Para poder convocalo de forma extraordinaria temos que presentalo 2 concelleiras 15 días antes e temos que presentalo un martes para convocalo un mércores. Me refiro, por que esas limitacións? Non se dan explicacións, non se nos deron. A nós se nos pasou un borrador no cal comezamos a traballar e para nós é unha área que levamos pedindo e rogando, por favor, que se pusera en marcha e unha actividade que para nós é fundamental e na que nos gustaría poder participar e queremos participar dunha forma moi propositiva, pero creemos que agora mesmo todas estas este propio regulamento nos están impedindo esa participación ou creemos que vai a lastrar o futuro. E remato esta primeira intervención porque non hai unha persoa que tome acta. Non se vai a levantar acta do que aí se acorde, non vai haber ninguna persoa. Xa sabemos que a área de mobilidade pois igual non ten traballadores ou traballadoras do Concello asociadas, pero se poderá buscar a forma de facelo. Agora mesmo tes unha videoacta que se pode empregar ao salón de plenos, igual se poden tomar as actas aquí, non ten que transcribilas ninguén, simplemente unha persoa técnica os mandos do ordenador se poden facer. Non sei, son cuestións que se nos escapan porque non hubo esas explicacións. Nós queremos que se leve adiante a mesa de mobilidade, queremos que é fundamental, queremos que é básica para Cangas e, sobre todo, para que, dunha vez por todas, o Concello marque cales son as súas líneas en mobilidade e non vayamos conhecendo a través da prensa unhas actuacións, outras cousas que para nós son contradictorias. Non podemos querer sacar vehículos e a vez meter os parques disuasorios dentro das propias aldeas. Non podemos... Hai certos aspectos que para nós, seguramente, e lo vamos dicindo moito tempo, diferimos do resto da corporación no que nos entendemos como mobilidade ou como que nos pretendemos que é mobilidade. Pero, ainda así, queremos poder participar e queremos que esa mesa sexa fundamental para Cangas porque queremos que é básica. No primer turno de intervencións vou deixar aquí, gustándome que, por favor, se puderan responder a esas dúbidas e se aclarara todo respecto a este propio regulamento ou non regulamento, porque non temos nada claro. Por agora, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí. Bueno, pois nós sí que imos agradecer o esforzo que fixo o Concelleiro de Mobilidade neste último mes, porque dende que colleu o cargo pois puxose en marcha con este tema que levaba parado pois máis de 2 anos, bastantes máis de 2 anos. Temos que parabenizalo porque dende o primeiro momento, como digo, intentou poñer en marcha os acordos aprobados e asinados, os acordos adoptados en pleno, como foi o acordo da Mesa de Mobilidade no pleno anterior que presentou o BNG. Por iso te damos as gracias ao Concelleiro. E tamén entendemos que isto que presenta aquí, pois, igual estamos errados nós, pero isto non é un regulamento, isto é a proposta de creación da mesa, coa proposta do número de membros, datas, de celebración, reunións periódicas e fins. Eu entendo que un regulamento é algo maior que se tería que facer case a posteriori e en conxunto de todas as persoas que forman parte desa mesa. Eso é o que entendemos dentro do BNG. Confirmará eu, non sei, xa nos dará unha explicación o Concelleiro, pero iso é o que entendemos nós. Pero despois de agradecerlle ao Concelleiro de Mobilidade que se pusera en marcha e traballase neste tema tamén,
temos que criticar, e vou non facer, aproveitando esta moción, esta proposta que presentan, que quedan todavía pendentes outros acordos asinados dende o mes pasado, que están agardando turno e sen trazas de que se vayan a poñer en marcha. O gallá se poñen en marcha pronto, pero que xa pasou máis dun mes. O mes cumpliuse a finais do mes de abril. E xa estamos a 7 de maio. Esperemos que non quede, como decía algún no queixón, porque total asinamos e aí se queda. Esperemos que non sexa así. Por parte de, un dos puntos sí que se fixo xa, que foi o tema piscina, pero quedan todavía outros servizos e outros acordos sin tomar. Como digo, pois non imos dar máis prazo, ainda que se rían algúns compañeiros e compañeiras. Centrándonos máis neste tema da creación da mesa de mobilidade, tal e como solicitamos en varias ocasións, con mocións, e como digo, e como acordo, é necesario e imprescindible esta mesa porque non podemos seguir traballando as arroutadas como se estaba facendo, non se pode seguir traballando a golpe de improvisacións como se estaba a facer. É imprescindible a elaboración do PMUs, as revisións dos plans de tráfico, o debate e os acordos. Eses deben ser os eixos de actuación desta mesa de mobilidade por parte de todas e todas. Hai unhas dúbidas que nos tamén temos por parte deste documento que lle preguntamos tamén ao concelleiro a ver se é posible que nos la responda ou incluso de modificación. Unha é, e perdonan a ignorancia miña, pero quen é o concelleiro de transporte? Sei, porque con estes vaivéns de cambios de concellarías ou de transporte en sí, non sei, digo eu claramente. E outra das preguntas é precisamente o que comentou tamén o compañeiro. As sesións prevense os venres previos, os últimos venres de mes, previos ao pleno, ás 6 da tarde. Non creemos que sexa unha data aceitada porque só teríamos 2 horas escasas, porque habería que sair bastante antes para poder celebrar o pleno, en unha reunión un pouco complexa que nos poida xurdir con moitos temas a falar, pois non chegarían esas, ou mellor non chegarían esas horas para poder debatir, polo que pregaríamos que se modificase a data para outro día que sexa máis aceitado, outro venres, pode ser o previo anterior ou outro calquera. Iso pedimos ao concelleiro, eu creo que non é factible, ademais incluso corresilo agora mesmo no propio pleno, e por a parte do BNG, de momento, nada máis. Turno de palabra para o PP. Sí, boas tardes a todas e a todos. Dende o Grupo do Partido Popular creemos claramente na necesidade da mellora da mobilidade na nosa vila, unha necesidade urxente, pero que non se debe facer ou que non se pode facer de calquera xeito, de maneira improvisada ou de maneira pouco ordenada. Está claro que o estudo da mobilidade sostible aceptable ten que incluir e contemplar medidas para a mobilidade de todas as parroquias, dentro delas e entre elas, xa que precisamente os veciños que residen fora do casco urbano son os que máis precisan destas alternativas sostibles de mobilidade. Con estas ideas en mente tamén o que vemos é que o texto presentado ten pouca concreción, xórdenos tamén moitas dudas en base ao que non se di. O tema dos eixos de actuación non o vemos moi claro. Non temos nada claro o papel deste escrito, tal como está redactado no momento actual, da relevancia desta mesa na redacción final do Plan de Mobilidade Urbana Sostible, por exemplo. Parece máis ben un órgano concebido para un seguimento, unha mellora ou un control, pero agora non temos moito que seguir ou que controlar. Por agora nada máis. Solo facer un comentario e xa lle paso o turno de palabra ao Concello de Mobilidade, comentar que o que é a parte do horario si se pode modificar nesta sesión plenaria e o que é a composición da mesa non se podría cambiar nesta sesión plenaria, pero sí que é certo que esta mesa para facer o regulamento que aí sí que podrías modificar a composición das seguintes mesas. A palabra ao Concelleiro de Mobilidade. Sí, primeiro
non sei como contestar primeiro, avante. Non sei, queredes participación, non? Se vos envía os pasos a seguir, se vos chama, se fala con vos, e non hai ninguna chega, non hai nada, pois non sei que participación que queredes, non? Esperades o pleno a poñer as propostas, podedes decir antes, e así, facía un borrador, fetén, perfecto, pero esperades agora, non sei, entón, para que participación, para que queredes iso, non? Non entendo, a verdade. Se os mando un regulamento, sí, porque eu pensaba, igual a miña ignorancia, non sei, pero eu pensaba que para crear a mesa que ia crear un regulamento, que tamén se pode facer así, non? Consultando cos técnicos municipais, en este caso o secretario, me dixo que era máis efectivo, porque xa se fixo noutros concellos, crear a mesa no propio pleno, non? Pois se decidiu por aí. Se vos enviou este borrador, non fixetes ninguna chega, nin as críticas aquí no pleno, para ter un minuto de gloria, non entendo, a verdade. Despois, non sei que máis preguntastes. Bueno, despois contestar o BNG, as fechas pódense cambiar, despois se pode facer un regulamento tamén desde os propios membros da mesa, o concelleiro de transporte Mariano Avalo, non sei que máis contestar, o Partido Popular. Sí. E despois o Partido Popular decir que isto non é a creación do PEMUS, isto é unha mesa de mobilidade, onde esta mesa o que se pretende é traballar sobre iso. Realmente o objetivo é crear a redacción do PEMUS e traballar nesta mesa de mobilidade, o objetivo a curto prazo. Despois a mesa seguirá para traballar sobre a mobilidade. Pero nada máis. Polo de agora, nada máis. Turno de palabra para avante. Si, nós non precisamos un minuto de gloria, nunca o pedimos e non o facemos neste sentido na nosa participación no pleno. As nosas dúbidas recaen aí. Vamos, isto que se nos manda é para convocar a mesa que vai a crear o regulamento. Podesme responder a eso, Adrián, por favor? Me refiro, isto que aprobamos agora é para convocar a mesa para elaborar logo un regulamento. Ou isto vai a ser definitivo para a mesa de mobilidade? É que se non me respondeche, é que por eso digo, non, me refiro. Foi o que me recomendou facer isto, non? Neste pleno queda creada, se se vota a favor, a mesa de mobilidade, non? Vale, perfecto, pois eso queda respondido. Nós estuvemos traballando e damos propostas no regulamento que nos enviache no principio e logo anulache para traer esta proposta. A propia alcaldesa dixo que non se poden facer modificacións alá a maiores da data e da hora de convocatoria e non nas propias persoas que o van a formar. Bueno, non sei, nos esperaremos a poder participar no regulamento e nas propostas que nos poidan traer, porque con respecto a este documento non temos moito máis que aportar, porque a realidade foi esa. Se nos mandou unha cousa, se nos cambia, se nos mandou despois outra, non sabemos ben. Se se quere convocar, nós non vamos a poñer impedimentos en que se celebre a mesa de mobilidade. Simplemente creemos que isto vai a dificultar o que non se podía, que se podía crear o propio regulamento, dar comezo á mesa da mobilidade, ou unha mesa para poder traballar e ver cales son os puntos nos que se van a traballar, ou facer un regulamento para traer o pleno a aprobación, coas liñas de traballo que se quere acadar, sin ter que traer este punto aquí e xa se pode haber convocado. Agora estamos dicindo que a próxima xuntanza vai a ser o venres 28 de maio, polo que estamos aquí aprobando. Podíamos haber convocado xa e traer para o 28 de maio, podemos haber tido xa esa mesa sin traer esta documentación, xuntarnos os grupos, as asociacións, as persoas que están aquí e facelo, igual que se fixo en outros casos, con outros consellos consultivos que ten o propio Concello de Cangas agora mesmo, que as primeiras reunións se convocou dentro dos departamentos, os concelleiros, a oposición, os grupos do goberno e a distintas asociacións, sin ter que traer un previo paso ao pleno. Nos creemos que, bueno, que perfecto, nos
comezaremos a traballar en canto poidamos na mesa de mobilidade. Agora, criticamos a propia composición que ten agora, criticamos a data na que se fai, porque é certo de que é moi limitante a 6 da tarde os venres antes do pleno, porque o limitas a participación na mesa de mobilidade, o limitas a participación correcta no funcionamento do pleno. Pero, bueno, querendo que se quiso asilizar, queremos que se atrasou un tempo que xa se podía haber traballado sobre este tema. E sobre todo eso, e criticar as necesidades sobre os bandazos que se dan na prensa, dependendo que persoa do goberno fala dunha mobilidade ou fala de outra. Porque, entonces, creemos que é necesario que se convoque e aí, realmente, nós seguiremos participaremos moi activamente nesta mesa e, obviamente, seguiremos criticando o que consideremos que para nós non é o correcto. Só faltaría que non o podamos facer. E por ahora, nada máis. Bueno, voulle pasar a palabra ao secretario, vale? Porque realmente foi el quen asesorou e me dice que el quería pronunciarse porque en este procedimento e non outro, vale? Entón, así para que nos queda todos un poquinho máis claro e que vos enriquece o que podamos decir a posteriori. Entón, a palabra. Non, simplemente sinalar que, dada a premura dos plazos dos que me comentou Adrián Pena, que teña que estar elaborada ou preparada a mesa de mobilidade, comentar que un regulamento exixe unha consulta previa, unha aprobación, unha publicación no BOPO, alegacións e aprobación definitiva. Lóxicamente, ese plazo sería máis ou menos rematado en setembro, outubro deste ano, perdón. Un acordo de creación da mesa de mobilidade é simplemente unha adopción dun acordo por parte do Pleno, con independencia que despois, dentro da propia mesa, se propoña un regulamento ou unha modificación da propia composición da mesa, que se debe a pleno esta cuestión. Moitísimas grazas pola aclaración. O turno de palabra para o BNG. Ben, nós si coñecíamos ese posicionamento do secretario municipal, si se nos informou sobre isto, trasladouno no propio concelleiro sobre os termos, polo tanto, entendíamos que isto era a creación da mesa pola premura dos prazos que demais pusemos nós. Non vamos a decir o contrario. E, ademais, polos tempos nos que estamos, é dicir, estamos previo ao verán, estamos previo ao período estival, que é un período moi complexo, onde nos ven encima un problema de tráfico importante e onde se están dando mandazos co tema do tráfico e o plan de tráfico para este verán. Por lo tanto, o que sí lle pediríamos ao concelleiro de mobilidade é que, polo menos, a primeira convocatoria, que non se nos... Porque na propia composición, creación desta mesa, fala de trimestralmente, e do primeiro venres. Nos pediríamos que fose antes, porque, como digo, xa estamos no mes de maio, vennos aí encima o verán, e hai moitas aportacións que colectivos, grupos e demais poderíamos intentar consensuar de cara a este período estival. Entón, canto antes se convoque esa mesa, antes poderíamos comezar a traballar sobre ela, xa traer ideas ou propostas, que entendemos que todas e todos estamos pola labor de traer propostas e ideas e non solamente vir aquí a levantar a man. Pedimos iso, que se cambien as datas, que creo que é fácil. Por unha cuestión de orden, por que non se fai unha proposta? A nosa proposta sería esa facelo dentro de, no medio do mes, é dicir, en lugar de poñelo a final de mes, facelo a medio do mes. Esa é a proposta que facemos nós, para poder despois continuar coa xuntanza trimestralmente, pero polo menos a primeira que se xa porque nos apura o tempo a nós e a vos, e a toda a veciñanza de Cangas que ten ese problema de tráfico. Reiteramos, descoñecíamos, señor, quen era o Concelleiro de Transporte, certo? Descoñecíamolo, pero non nos dá igual exactamente quen sexa o membro do goberno que leve esa área. O importante é que este aí sentado e que isto sexa efectivo e traballemos cara a conseguir esa mobilidade sostible que todos queremos. O PEMUS tamén creemos que ten que ir aí, temos que discutirlo aí e ten que avanzarse nese tema. Por iso pusemos eses prazos tan apurados e por iso creo que mellor o concelleiro adiantou tanto este asunto. Nos, sencillamente, vamos a traballar, seguimos traballando para a nosa mobilidade sostible no noso Concello é importantísima, levamos defendendo ya moitísimos anos, levamos pedindo isto moitos anos e ogallá consigamos entre todas e todos avanzar neste tema. Turno de palabra para o PP. Agora, indicar que o único que nos queda claro é que o propio goberno non ten nada claro
as ideas sobre este tema. Nos non nos imos opoñer, pero ímonos abster porque pensamos que o texto do documento non está nada claro. Turno de palabra de peche, como concelleiro de mobilidade. Sí. O tema das fechas, puso esa fecha, pero podíase cambiar, non hai problema ningún. De feito, mandei o borrador para que fixedes achegas. Non hai problema en cambiar a fecha. O tema de celebrar, se pode celebrar, aquí xa pon que se un ou dous grupos ou dous membros da mesa poden pedir un extraordinario en 15 días desde a solicitude, se pode tamén celebrar. O sea, que, non sei, estás dicindo cousas que realmente o pon neste texto, que igual non é o correcto, é un borrador, feito por min, vale, pois, se pode mellorar, sí, dende os membros da mesa, unha vez creada, pois se pode mellorar este borrador, e crear incluso un regulamento tamén, non? O tema é tirar pa diante. E que eu non sei pa que, en verdad, a veces, non sei pa que queres participación, non? Porque isto mandeivos igual fai, non sei, 20 días ou así, ou máis, e non de ningún grupo, ningunha chega, nada, non? A verdad que é que agora me gades con isto, a verdad que non entendo, simplemente. Eso, a fecha se pode cambiar, os membros da mesa tamén se pode incluir, que eu penso que incluso falta algún máis, o que pasa que, claro, a veces, canto moita xente, menos efectiva é, pero bueno, todo se pode cambiar unha vez creada a mesa, nada máis. Pasamos ao turno de palabra de votación. Vamos proceder a votación. Votos en contra? Abstencións? Votas a favor? Aprobado por 10 votos a favor. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a moción de avante sobre o tráfico estival nas parroquias de Ío e Aldán. Paso a palabra ao grupo de avante. Ben, boa tarde de novo. Continuamos falando sobre mobilidade, un tema que nos preocupa moito porque achégase o verán e creo que pouco se avanza no tema da mobilidade no tráfico no verán das parroquias. Vimos de aprobar, no punto anterior, a convocatoria da Mesa de Mobilidade. Alegrámonos por elo, nos non vamos a poñer trabas a esa Mesa de Mobilidade, é necesario o diálogo, é necesario sentarse a falar e a debatir sobre mobilidade, e para nós un espacio acaído para elo ten que ser esa Mesa de Mobilidade. Para nós, en cambio, cando falamos do Plan de Mobilidade Urbana Sostible, do PEMUS, ese documento que ten que comezar a redactarse, ese documento ten que aportar solucións algo máis serias. Ese documento ten que vir redactado por profesionais técnicos e técnicos que poidan dar respostas a solucións de mobilidade que temos no noso concello e que moi probablemente eu como concelleira descoñezo, as asociacións descoñecen e moitos de nós non podemos ver. As solucións as teñen que aportar moitas veces os técnicos. Falábamos no punto anterior dos bandazos que se están dando dende o equipo de goberno no ámbito da mobilidade. É moi difícil gobernar ás veces non podes contentar a todo o mundo, non lle podes que estar criticando os leira parkings e ao mesmo tempo mellor axudando a montar máis leira parkings. Paso a ler a exposición de motivos da nosa moción, pero creo que todos sabemos do que estamos a falar. No título da moción nos anunciamos novamente falar de mobilidade do tráfico nas parroquias no verán, pero falamos tamén sobre todo dun termo moi importante que é o termo da planificación, contrariamente á improvisación, que é o que se ven facendo normalmente. Na prensa asistimos continuamente a un baile de decisións por parte do Goberno municipal
E en función da crítica ou resposta social que se obteña, pois decídese actuar dun xeito ou de outro. Bandazos que deixan entrever pois a falta de criterio e xustificación coherente para defender actuacións que se intentan establecer. Neste mandato aprobáronse distintas mocións para tratar de avanzar en cuestións moi urxentes, como eran a redacción do PEMUS, e nos consideramos que ese PEMUS ten que aportar solucións profesionais a moitos dos problemas de mobilidade, de tráfico ou de aparcamento do noso concello. Tamén a Mesa de Mobilidade pode aportar pequenas solucións e pode ser un espacio de debate, de reunión de todos os colectivos para analizar esas problemáticas. Finalizado o verán pasado, nos presentamos unha moción amosando a nosa decepción coas restriccións de tráfico que se impuseron nese verán, tanto nas parroquias do Ío como nas parroquias de Aldán. Consideramos que esas restriccións foron ineficaces. En ningún momento chegamos tampouco a coñecer o famoso plan de tráfico especial para o verán que tanto se leva prometido nas parroquias. Dende as áreas de tráfico e de mobilidade levase prometendo varios anos seguidos estudiar medidas. A proposta de favorecer novos leiraparkings a pé de praia non é unha solución. Desvela un descoñecemento inquietante sobre a realidade que padece a veciñanza nas aldeas próximas ás praias. O problema destas zonas non é un problema de aparcamento, é un problema de colapso de vías que non están preparadas para ese volumen de tráfico. Ofrecer aínda máis estacionamento a través de leiraparkings provoca un efecto chamada para que se incremente aínda máis o número de vehículos, agravando o problema principal. Este non é un problema sinxelo de resolver. Non temos as solucións e, o mellor, as solucións non son doadas. Por iso, exiximos que se redacte un plan de mobilidade para todo o concello. Por iso, consideramos que as solucións teñen que vir de profesionais e de técnicos e non de ideas que poden ou non estar ben por parte de veciños ou por parte de concelleiros ou por parte de persoal que non está especializado no tema. En definitiva, dende a Avante Candidatura Veciñal presentamos as seguintes propostas de acordo para instar ao Goberno Municipal a redacción e posta en marcha urxente do Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello de Cangas, que contemple a todas as parroquias. Planificación das medidas a tomar con suficiente antelación, establecendo estrategias eficientes mediante o asesoramento técnico de ser preciso. Traballar en alternativas de transporte colectivo coordinado cara aos núcleos costeiros e tratar de desincentivar os accesos con vehículos privados. Mellorar as vías de acceso peonís e ciclables seguras mediante a construción de novos vieiros ou mesmo a posta en valor de camiños de pés. Valorar a instalación de aparcadoiros disuasorios en puntos estratégicos do concello a certa distancia das praias e dos lugares saturados. Reforzar o servicio de vixiancia de tráfico nas praias, mesmo con servicio de guindastre, de ser necesario, como medida estratégica para garantir a circulación. Nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, esta moción reitera o que falamos en varias ocasións e reitera o que falamos no punto anterior, igual que a próxima moción que tamén se vai falar dentro de uns cuantos puntos presentada por outro grupo político tamén. Precisamente falamos outra vez de mobilidade porque é necesario. Porque é necesario tratalo, porque é necesario estudalo, porque é necesario debatelo e é necesario chegar a acordos. Sorprendeume antes un comentario que fixo alguén do vosso grupo municipal e alegrome que agora a portavoz reitere que a mesa e o PEMUS e a redacción do PEMUS ten que ser feita por técnicos especializados na materia. Decía que sorprendíame porque decían que nós temos un concepto de mobilidade diferente ao resto da corporación municipal. O mellor non é así, ou o mellor sí. Esa afirmación que xa van varias veces que a fai o concelleiro correspondente, pois creo que non é de todo atinada, porque todos e todas, ao mellor, todos temos un xeito distinto de pensar respecto á mobilidade ou non
ou non. Por reiterativo, non vai ser. É dicir, nós imos apoiar a moción e esperamos que nesa mesa de mobilidade que se vai convocar todos os grupos aporten e canalicen as súas dúbidas, inquedanzas e suxestións para a mellora da calidade de vida da nosa veciñanza. Porque non é só presentar mocións ou queixas, hai que contribuir e colaborar para adoptar as mellores decisións posibles. Malia que algúns dos acordos, como o punto 5, que é valoración de instalación de aparcadoiros disuasorios en puntos estratégicos, para nós debe contemplarse no PESOM, non pode aparecer única e exclusivamente no PEMUS, isto ten que incorporarse tamén no PESOM. O punto 6, de reforzo do servizo de vigilancia do tráfico nas praias, mesmo con servizo de guindastre, malia non ter persoal por xubilacións que o Goberno non preveu con suficiente antelación para sacar as prazas imprescindibles para o desenvolvemento deste servizo, é algo mellor que vostedes descoñecen, ahora mesmo non existe guindastre polo momento. E hai un punto que é o punto número 4, que sí que sorprende un pouco nesta solicitude de acordos seus, que é mellorar as vías de acceso peonís e cicables seguras mediante a construcción de novos vieiros ou mesmo a posta en valor de camiños de pés para que sexan útiles nos desplazamentos e fomentar o seu uso. Estamos aprobando a creación de novos viais e posta en valor de camiño de pés, algo que debería figurar nese documento que vostedes, ademais, e con bo criterio, como ten que ser, ten que ver deseñado por criterios máis técnicos que políticos. Ten que ser por criterios técnicos. Por lo tanto, estamos aprobando agora mesmo dar a construción de novos vieiros e posta en valor de camiños a pé sin ter estudado nese documento, nese PEMUS, e por parte de técnicos especializados na materia, cales son eses viais alternativos que se poden construir, cales son eses viais roteiros a pé que se poden mellorar. Nós, como digo, imos apoiar a moción porque por reiterativa que non sexa. Porque o tema do PEMUS, pois, sai moitos anos que levamos pedindo e hoxe xa intentamos poñelo en marcha incluso deixando unha subvención para poder facer o que se perdeu neste novo mandato. Pero sí que nos sorprende ser un punto número 4 cando vostedes din que todo ten que ir reflexado no PEMUS e nós tamén entendemos que ten que ser por criterios técnicos. Inda que apoiamos, pois pediríamos polo menos que en lugar de mellorar viais de acceso e tal e construción, que poñan que se estude no PEMUS a mellora de accesos. Eso é o que solicitamos. Sí, sube a mesa e... Moitas gracias. Simplemente aclarar, non dicen que o noso grupo tuvera un criterio distinto, dicen que igual tiñamos un criterio distinto no que a mobilidade se refire. E reitero eso, simplemente porque moitas veces temos puntos de vista, e vostede acaba de decirlo, que igual non todos temos o mesmo punto de vista sobre como é a mobilidade e nos esa remato. Simplemente quería aclarar esa parte, que non dicen que nós tuveramos nin aseguro nada, nin dicen por encima de que a nosa criterio fora mellor ou peor. Tamén se pode deixar entender. Simplemente que igual temos un criterio distinto de mobilidade e sigo reiterando. Turno de palabra do Goberno para o Concello de Mobilidade. Nada, non estou de acordo coa exposición, sin embargo, sí, con todos os puntos, pois sí, estou de acordo. O punto 1 é clave, despois o punto 2, 3, 4 e 5 van relacionados co punto 1, polo tanto, o objetivo desde a miña área de mobilidade é básico a redacción do PEMUS, o meu compromiso é ese, polo que estou traballando é ese, desde que entrei solo fago ver PEMUS por todo canto concello hai, ver todas as empresas que hai, o sea, o objetivo meu é ese. Despois o punto 6, reforzar o servizo de vigilancia, pois de feito, pois si este verán vaise reforzar con indastre o servizo e pouco máis. Bueno, decir que se non se contratou unha empresa ata agora foi porque teño 100 euros solo de orzamento. Mentre non se aproben os orzamentos non podo contratar a ningunha empresa. Pero o objetivo meu é ese. O sea, eu vou aprobar esta moción non estando de acordo coa exposición, porque a exposición está cheo de o que ti mesmo criticabas, ideas,
ideas túas, miñas, dun veciño tal, pero que ten que realmente buscar solucións son os técnicos, non? Por eso a importancia do PEMUS. Ti podes dar unha idea, outra, e os técnicos o que dan o abanico de solucións para que desde aquí, se den as solucións, o sea, as medidas políticas, non? Nada máis. Paso o turno de palabra ao PP. Ben, eu creo que se falara no punto anterior da mesa de mobilidade, que se trae esta moción e que despois é a moción do punto número 11, se non me equivoco, vaya deste tema non é casualidade. É dicir, nos, o que máis e o que menos anda pola rúa, recibe as preocupacións e as incertidumbres que teñen os veciños e as veciñas de Cangas, e o gran problema ano tras ano é o tráfico cando se acerca un período de verán, e sobre todo nas parroquias do Ío e Aldán. A moción que tratamos nestes momentos toca un pouco ese tema, pero ao final céntrase xa en unificar criterios, en establecer un plan global, en facer unha actuación que evite a improvisación, os bandazos e todos estes temas. Eu, en canto ao tema do tráfico de praias de Ío e Aldán, estamos ás portas xa dun novo verán, eu falaría de outros criterios de urxencia, outras cuestións que falaría posteriores. Pero estamos totalmente de acordo con isto, de que é necesario, xa dunha vez por todas, tomar en serio esta situación, porque podemos decir que un dos problemas máis graves que temos no Concello de Cangas falamos dun plan global, pero que non ten que recair toda a responsabilidade na Concellería de Mobilidade e agora a redacción do PROMUS. Ten que ser un plan global e transversal. Aquí hai concellerías como a de Turismo, como a de Medio Ambiente, como a de Obras ou, sobre todo, a de Urbanismo, que se teñen que implicar a igual nivel ou máis neste aspecto. E empezar a traballar xa ASA ou non mesa de mobilidade, que é unha boa idea, pero é necesario arrancar. Eso, a idea nosa. Podemos empezar a discutir e pormenorizar nos puntos de acordo, pero creemos que a necesidade é urxente e actuar xa. Nos vamos a apoiar esta proposta porque é en positivo, porque sempre apoiamos este tipo de iniciativas, pero decimos que é moi necesario que se active xa dunha vez por todas un plan global, sea PEMUS, chamémoslle como queiramos, pero... Bueno, recollendo un pouco o que estaba dicindo agora Pío, que eu concordo completamente, para min o PEMUS, o Plan de Mobilidade, é un documento sumamente importante que atinxe a moitas das concellerías, ten que ser un plan transversal no que todas as concellerías probablemente teñan que participar. Falábanse dos puntos de acordo, nós decidimos un pouco nesta moción tamén establecer varios puntos de acordo porque sabemos que a dificultade que é de poñer en marcha un plan de mobilidade de maneira inmediata. Entonces, de maneira inmediata o Brán o temos en riba e novamente como en anos pasados, estamos vendo que é moi probable que as solucións se improvisen dun día para outro e ás veces tomas unha decisión e como estamos vendo xa na prensa, de que se dan bandazos nese sentido, decisións que teñen consecuencias e cando vemos cales son as consecuencias, pois cambiamos esa decisión e tomamos outra. Eu creo que non é maneira de proceder. Traemos esta moción un pouco en positivo para traballar. Merchi, falabas, por exemplo, no punto creo que era número 4, que falabas desa posta en valor dos camiños de pé. Os camiños de pé poden ser unha moi boa solución se se estudian cales son os máis empregados de poñelos en valor, como se fixo incluso en algún momento pola Concellería de Turismo nalgúnas das sendas e demais, para que a xente, de algún xeito, sí que lle salga o mellor máis rentable ou sexa máis agradable sair á rúa camiñando e non coller o coche, non? Entonces son un pouco ese tipo de decisións, esas pequenas decisións as que poden axudar moito en Cangas tamén no verán e no tema da mobilidade. Non é baladío de traer estes puntos desglosados. Creemos que son propostas boas, son propostas que se deben de tomar con moita máis anticipación, con máis planificación, con máis tempo e non sobre a marcha cando xa temos o Brán en riba. Eu espero que teña boa acollida a moción, nada máis. Vamos a proceder á votación da moción. Vale. No, é aclarar solamente
señora Vizoso, cando falo do punto número 4 é que falades mediante a construción de novos vieiros. Iso é un pouco que me chocaba a mí, a construción de novos vieiros. A posta en valor de camiños peonís, evidentemente estamos totalmente a favor, hai que recuperar todos eses camiños, pero a construción de novos vieiros entendemos que é algo moito máis delicado que hai que estudar máis en profundidade, porque por onde van ir, por onde se poden ir, iso ten que facelo os técnicos, e iso mellor a curto prazo non é tan viable. Só iba por aí, Solamente decir que o compromiso meu é de crear un PEMUS, se pode ser antes de final de ano, é imposible crear un PEMUS nun mes, é imposible. Este verán tomaránse medidas puntuais nos viais da parroquia do Ío, puntuais, como pode ser o que facamos antes de guindastre, quitar plazas de aparcamento, etcétera, etcétera, pero non podemos solucionar o problema que leva, que sei, 50 anos en Cangas. Eu levo 3 meses aquí e non me pidedes a min que en 3 meses solucione o que non se fixo en 50 anos. Agradezco que a xente aquí recoñeza que o modelo ata de agora, o modelo que había aquí fracasou de mobilidade, fracasou, pois agora hai que mudalo. Para mudalo hai que tomar medidas drásticas igual, que van costar moito. Pero eso, non me pedir a min que daqui en 15 días ou nun mes solucione o problema do tráfico en Ío. Xa sei, o sea, outro día tuve unha reunión cos veciños e dicen, mira, este ano non se vai solucionar o problema, e seguramente po ano tampouco. Isto é cousa mellor de tempo. E nada máis. Vamos proceder á votación da moción. Se seguimos así, vamos prolongar a moción. Ai, faltaba un turno, perdón, disculpa. Palabra para o PP. Bueno, sinto yo dicir, señor concelleiro, non estou de acordo en que lle vaya transmitindo aos veciños que non vai a poder facer nada. Algo sempre se pode facer. Ou, pois, perdóeme a miña palabra, que non pode solucionar o problema. Solucionalo de golpe non, nin totalmente, pero minorar o problema sí pode facelo. Entonces, temos que ir con esa actitude. É dicir, quero e invítolle a que cambie o que fixo este goberno hasta ahora, que foi sempre a improvisación por planificación. E falaba de medidas puntuais. Faga, na medida das súas posibilidades, un pequeno plan de actuación global para as parroquias, non medidas puntuais. Perdón, pero o que se vai correxir é o modelo que se fixo ata de agora, E non estaba aquí, Vos estabades hasta aquí, non? O modelo vai se correxir, non se correxiu ata de agora. Vos estabades aquí, non se correxiu iso, ese problema. Igual se agravou agora co tema da vía rápida, que foi a guinda do pastel. Pero este problema é de décadas, non é de agora. Bueno, vamos proceder á votación, pero igualmente vou recordar unha cousa. O órgano onde se deberían estar discutindo o punto 1 e o punto 6 da moción de Avante e incluída a do moción do PP é na mesa que se acaba de aprobar de mobilidade e casualidades da vida. Avante e o PP son os que se absteñen para a creación desa mesa. A verdade é que sí que vemos que preocupa a mobilidade, pero, en cambio, o órgano para participar, para aportar ideas e para crear o PEMUS era a mesa no punto anterior. Eso sí que o quero recordar, porque, ao mellor, a xente non recorda a votación de fai un momentiño. Vamos proceder á votación. Votos en contra da moción de Avante? Abstencións? Votos a favor? ¿Cuántos votos hai? No, ninguno votou en contra. Sí. Abstención. Abstención. Unha abstención, os demais son todos a favor do voto. Pasamos á seguinte moción do día.
Pasamos ao seguinte punto do día, que é a moción do PP sobre o apoio a... No, perdón, me saltei unha así. Moción de avante sobre o mantemento e limpeza das instalacións de ocio e lecer do Concello de Cangas. Pase a palabra avante. Nesta moción sobre o mantemento e limpeza das instalacións de ocio de lecer do Concello de Cangas falamos, pois, logo da pandemia, da reapertura destes espacios no noso Concello. Citamos na exposición de motivos a orde do 25 de febreiro de 2021 que no seu apartado sobre os parques e as zonas deportivas de uso comunitario fala de que a capacidade máxima estimada é de unha persoa por cada 4 metros cadrados. No punto 2, di que se deben establecer as medidas necesarias para procurar manter a distancia de seguridade interpersoal en nesas instalacións. Falase no punto 3 de proceder diariamente á limpeza e desinfección deses espacios, sobre todo nas áreas de contacto e das zonas comuns, tales como xogos das zonas infantís, aparellos de actividade física ou outro mobiliario urbano. Entonces, nos puntos de acordo da moción o que pedimos é que se actúe no mantemento e posta a punto das pistas de skate de Rodeira, porque están nun estado lamentable neste momento. No punto 2 falamos de inspeccionar e actuar no mantemento dos aparellos de actividade e demais equipamento dos parques infantís, parques biosaudables de todo o Concello, reforzar as medidas de prevención, limpeza e hixiene diaria en cada un destes espacios de uso compartido, establecer medidas de control de capacidade máxima destes espacios, pois é certo que a certas horas a afluencia é excesiva e cúmprese a normativa. Instalar tamén na entrada destes espacios municipais puntos de información donde a xente poida ver as normas de uso e de convivencia para unha maior seguridade de todas as persoas usuarias. Esta é a exposición de motivos, nada máis. Comezamos o turno de palabra polo BNG. Grazas. Coincidimos na necesidade do reforzo do mantemento e limpeza das instalacións municipais e apoiaremos esta moción. Pero tamén temos que indicar que sen un plan do Goberno para dotar de medios, tanto persoais como materiais, as brigadas municipais están vendidas para poder realizar estes traballos. É necesario reforzar o persoal e incrementar o seu número e dotalo de medios aceitados, pero non provisionalmente por un mes, 2 meses, hasta 6 meses, sino definitivamente, porque están, como digo, en unha situación precaria. Poderá protestar intervención, poderá protestar os concelleiros e concelleiras por ter que rebaixar os gastos ou investimentos previstos, pero coincidirán todas e todos en que sen o persoal necesario para cubrir os servizos a calidade dos mesmos e a efectiva execución deste acordo de caso de ser aprobado e cumprir coas medidas de seguridade sería imposible. No BNG apostamos por facer cumprir os acordos plenarios e, como coñecemos a realidade do noso Concello, apostamos tamén por cubrir as carencias e reforzar os servizos para poder ofrecer á veciñanza a seguridade que necesita. O mantemento e limpeza destes espazos é básico e esperamos que o Concello e o Goberno teña un plan para, polo menos, actuar e facer cumprir este acordo. Nada máis. Turno de palabra para o Goberno, para a concelleira. Para a concelleira de Servizos. Hola, boa tarde. Eu vou ser moi breve. O Concello non ten capacidade económica para facer esas actuacións. Poderíamos tela se a Xunta de Galicia mandar o diñeiro que está recibindo, quizás do Goberno Central. Temos ahora mismo a capacidade para levar a cabo unha desinfección diaria de 30 parques infantiles que temos en Cangas. Apelamos ao sentido común e a xestión das medidas sanitarias por parte dos adultos e acompañantes. Parece que tampouco non está demostrado que o COVID se transmita por tocar. En principio, ou de momento, nada máis. Turno de palabra para o PP.
Perdón. Por iso non me iba. Moi boas tardes. Bueno, pois desde o Partido Popular, creo que xa desde fai tempo vimos un pouco denunciando pois o estado no que se topan os parques nesta situación COVID, e como non, pois varias veces fixemos comentarios, preguntas incluso ao anterior alcalde de que se estaba a facer nestes sitios, non? Eu creo que ahora, a ver, me parece ben que se busque unha solución, pero que a solución xa debía estar buscada. Levamos un ano e pico con isto do COVID. E eu, de principio, me parece un pouco tamén, a ver, non vou dicir vergonzoso, pero que digamos a estas alturas que non hai personal, e non sei como fan os demais concellos. Eu a Merchi a entendo, efectivamente, pode haber axudas, poden botar unha man, pero hai concellos que o están a facer. Hai concellos cerca de aquí que o están a facer, con seus propios medios, ou con empresas privadas, bueno, ou contratando xente persoal do concello. Ben, en este caso, creo que levamos, como repetía, un ano, creo que é bastante, como para decir ahora que non hai personal, nin hai medios. Señora concelleira, perdone, eu tamén lle digo que eu creo, personalmente, que non un dos sitios nos que máis COVID se poida contaxiar entre os rapaces. Eu tamén o creo, é a verdade. Pero iso non quita para que haya un plan diario. A concelleira acaba de decir, no DOGA sale a desinfección diaria deses parques, deses sitios públicos. E ahora mismo non se está a facer. É certo que non podemos, bueno, vamos a ver se agora, non, levamos un ano, e por iso hai que tomar medidas. Eu recordo que falei cun operario deste concello, pois, como falas a menudo, e me chegou a decir que estaban intentando comprar unha solfatadora. Non sei se chegou, se non chegou. E o que lle podo decir é que os parques, a non ser este Galáctico e o de Rodeira, que posiblemente hayan feito algo, no resto, eu teño a suerte de vivir ao lado dun, e ali non apareceu naide a limpiar. Non sei se limpiaron algún ou non das parroquias, pero ali non veu nadie. E se viu, supoño que habrá un parte de traballo das persoas que foron a limpialo. Pero eu quero un pouco denunciar iso, que ali hai un montón de rapaces xogando todos os días, e ali non mira a nadie que vaya a desinfectar. Con esa famosa tamén solfatadora que iban a comprar, que venderon, de que iba a chegar, de que non iba a chegar. En todo caso, o que sí pedimos é que de unha vez, xa pasado un ano, se poñan un pouco as pilas. Gracias. Turno de palabra para Avante. Ben, eu, logo da resposta da concelleira, sí que me quedo preocupada, me quedo moi preocupada. Preocupada porque vostede apela ao sentido común da veciñanza, pero eu vexome obrigada a apelar ao sentido común deste goberno municipal tamén. Quero dicir, se non temos medios, se non se pode cumplir co que estipula a lei, pois o mellor as medidas a tomar teñen que ser outras. Eu creo recordar que no Concello veciño de Moaña, por exemplo, os parques infantiles estuveron bastante máis tempo pechados, a expensas tamén. Entonces, bueno, quero dicir que o mellor hai que tomar outro tipo de decisións, ou dado que agora temos tanta policía local, que incluso se moven e se distribuyen 3 e 4 persoas para unha chamada, pois o mellor que esa mesma policía local poida ter máis control sobre os aforos nos parques infantís. No tema da limpeza, me dicen que non hai persoal. Eu podo entender que no Concello hai unha necesidade moi impetuosa de sacar adiante esa RPT dunha vez, e que ese é o plan de emprego real do Concello de Cangas, esa RPT, esa relación de postos de traballo, e sacar a plazas no Concello. De todas formas, vides de aprobar o Plan Concellos 2021, e a Deputación tamén ten un plan de emprego nesa liña 3. O ano pasado, no 2020, creo que foron contratadas 27 persoas. Este ano contrátanse a 23. Eu o que estou a decir aquí son decisións vosas do goberno municipal. Por que non se incrementou o plan de emprego? Eu así o trasladei nunha xuntanza que houbo.
por que restamos número de persoas contratadas no plan de emprego da Deputación e non o incrementamos, que sería o seu. De feito, este ano o plan de emprego da Deputación era máis flexible que nunca, deixaba mover partidas dun lado para outro para que ti puideras valorar cales eran as túas necesidades. Cal é a necesidade do Concello de Cangas? Persoal? Pois incrementemos, non reduzcamos o número de persoas contratadas nese plan de emprego da Deputación. Creo que son todo un cúmulo, como era? Un cúmulo de errores, un cúmulo de excusas, un cúmulo de... non o sei, eu creo que se pode facer máis. E a resposta, sinto eu ser así de clara, pero a min non me vale como resposta. Está estipulado na lei, é a lei, esta orde do 25 de febreiro de 2021 a que di como se que ten que actuar nestes espacios e se non hai capacidade, pois de verdade que creo que o goberno municipal o que ten que facer unha crítica e valorar un pouco como ten que actuar neste momento. Nada máis. Turno de palabra para Benega. Ben, pois sí, quedamos moi preocupadas pola resposta obtida. Quer decir que non hai un plan para actuar. Non hai, ni non hubo. A moción que se presenta non só fala das medidas anti-Covid, que eu sepa, estou lendo que é o mantemento e limpeza de todas as instalacións municipais de ocio e lecer. O mantemento é algo básico, non se trata somente de chegar ali e ir a desinfectar con un desinfectante ou unha sulfatadora, como comentaba o concelleiro. Se trataría de columpios que hai que reparar, vallas que están rotas, puntas, etcétera, etcétera, etcétera. Son moitas as deficiencias, as pistas de skate, que teñen un deterioro moi importante, iso figura na vosa moción. O sea, estamos falando do mantemento e a limpeza de todas as instalacións. E para iso sí é necesario persoal. E isto era necesario antes, e sigue sendo necesario agora, con moita máis, se acabe, máis necesidade, porque, ademais, fóronse xubilando, e non se foron cubrindo esas prazas. Non se pode solamente tamén pretender que con un plan de emprego que ven por uns meses se poida conseguir o persoal suficiente para cubrir os servizos. Hai que establecer un plan real, SRPT, ou creación e ampliación das postos de traballo desas vacantes, cubrir esas vacantes, que agora se pode. Se non se poden 5, se poden 3, se non se poden 10, se poden 5, ou son 2 por 1, ou polo menos antes eran 2 por 1, pero creo que agora incluso permiten máis, e ir cubrindo esas prazas. Por un lado, imos dar emprego, o Concello de Cangas vai xerar emprego, e por outro lado vai se poder dar esos servizos que se necesitan. Por lo tanto, a excusa pois quédase decepcionante, por non decir outra palabra, é decepcionante porque temos un grave problema no mantemento da limpeza de todas estas, non só destas instalacións, tamén das rúas, das beirarrúas. É dicir, hai un gravísimo problema e polo que se ve pois non hai un plan para levar a cabo. Por iso comentaba antes, cando a miña primeira exposición, que nos imos apoiar esta moción, probablemente poida aprobarse esta moción, pero sin un plan que poida levar a cabo e executar os acordos, pois estamos un pouco vendidos. E a cidadanía tamén. E necesita algo máis de confianza e seguridade. Nada máis. Turno de palabra, concelleiro. Bueno, a falta de personal creo que é sabido que ven motivado por un plan de asuste. E durante un ano o persoal estuvo facendo un esforzo enorme para manter operativo os parques infantiles. Estuveron cerrados. Cando os parques infantiles abriron agora a última vez, contratouse unha empresa e foron a limpiarse todos os parques infantiles, señor do PP. Perdón. Vale. Hai sulfatadora e tamén se usou no seu momento. Ahora mismo, pois como non temos plan, e temos un cúmulo de tantas historias que non damos abasto, pois ao mellor o Concello ten que pechar os parques, porque será da única maneira que podamos garantizar unha seguridade e que non podemos garantizar que os estean limpiando todos os días, nin con sulfatadora, nin collendo unha empresa para que o faga, vale? Entonces, pois mira, o mellor, por outro lado, o mantenimento dos parques infantiles estáse facendo sempre. Hai técnicos do Concello que están reparando as incidencias dos parques infantiles. Aquí
en este momento non chegou ninguna denuncia de que ningún neno se caíra, nin que falten tornillos nos columpios, nin, sei, estánse facendo revisión dos parques infantiles, estánse solucionando como se vai podendo. Entonces, eu o que vos pregunto desde aquí, despois de tanto cúmulo, de tanta desgracia que temos encima, pois sí, será a mellor medida de pechar os parques, e así pois evitámonos este descontrol que temos por parte do goberno de non estar facendo as cousas que temos que facer por falta de medios. Turno de palabra para o PP. Sí, a nós, señora concelleira, de verdade, eu digo, eu particularmente, desde o grupo que represento ahora mismo, pois eu creo que incluso o mellor sería o máis factible cerrar os parques, efectivamente. Pois non hai ningún problema, sei, houve concellos que o fixeron e acaban de reabrir, pero acaban de reabrir con todas as medidas de seguridade. Vostede dice que efectivamente que se mandaron a limpiar unha empresa. A empresa ten que limpiar todos os días. É algo que lle pertenece ao Concello, non ao eu dou a razón. E lle volvo a repetir que creo que non é o sitio onde máis COVID se poda pegar de alguma maneira ou contagiar. Pero sí que se levamos un ano e me está a falar de que vamos a facelo, de que non temos medios, de que un montón de cousas, joder, pois, perdón por a expresión, durante un ano pudo haber unha catástrofe, no sentido que se pudo contagiar un montón de rapaces, e iso sí que sería de AUPA, pudo saberse contagiar un montón de rapaces. En este caso, nós o que decimos é que hai que tomar algunha medida, porque xa é hora, hai que tomar algunha medida, pois, en este caso, pois, de principio, a limpeza, desinfección e o arranxo que di vostede, se hai algún deterioro, dos parques infantís e de outras zonas. Desde aquí quería un pouco, pois tamén, chamar a atención dese parque que está aí de Esquei, que é unha auténtica vergonza para todos os cangueses, e se o poden arranxar ou, pois, definitivamente, quitalo, porque, polo que miro, se cerra, se abre, pero está completamente destrozado. Moitas gracias. Turno de palabra para Avante. Ben, eu sí que teño, bueno, sí que me chegan de distintas zonas, pois si os aparellos que figuran nos parques infantís, de verdade que están nun estado que o mellor igual esa revisión, ese control hai que facelo con máis profundidade, non sei como decirlo, pero sí que hai, e pasarei en todo caso nota dos lugares aos que me estou referindo, pero sí que se dan no noso concello. E de verdade, creo que non se pode poñer nas nosas costas, ou a costa desta moción agora, decir que o Concello ou o Goberno Municipal decide pechar os parques. Eu creo que a intención, máis ben, é todo o contrario, non? Intentar facer un esforzo para cumplir coa lei e intentar buscar un plan que poida mellorar a hixiene e a desinfección nas zonas, sobre todo nas zonas comuns, e o control do aforo e do número de persoas a certas horas neses espacios, que é un pouco o que busca a moción. Eu creo que se ten que facer o esforzo por parte do Concello en buscar solucións. Eso é o que trata esta moción. Nada máis. Solamente por alusións que se contemplaron aquí, hai que decir que este Concello este ano soportou o reforzo en limpeza que se tivo que facer nos centros educativos, que temos o reforzo tamén nos edificios públicos. Eso posiblemente non sexa suficiente, pero si se abordou e está aí de forma diaria e continuada. Tamén, por alusións, este ano o Plan Concellos leva 23 contrato para 23 persoas en vez de 27, porque este ano vai por un importe superior, é dicir, os traballadores do Plan Concellos van a cobrar un salario superior e máis digno que o que se cobrou hasta este momento. A partida económica é exactamente a mesma, varía a cuantía de traballadores, porque sí que se fixo unha regularización salarial para estes traballadores para que teñan un salario superior. Eso fai que certamente en vez de 27 traballadores teñamos 23 traballadoras. Temos en proceso unha contratación de 10 traballadores máis en exclusión social para poder cubrir limpeza viaria e outros espazos
que intentaremos aplicar justamente para o reforzo da limpeza dos parques, e o esforzo económico en persoal foi un esforzo económico moi elevado. Pero sí que me gusta recordar, e iso tamén nos dixeron os compañeros anteriores, que certas contratacións, como ben saben, non nos lo permite facer o plan de axuste. Igualmente, quero deixar un alegato aquí, porque sí que estes días estivemos falando con a Consellería de Sanidade con tanta desinfección e tanta desinfección, a mí me empeza a preocupar o medio ambiente, o teño que recoñecer. Con tanta limpieza quitamos que non podemos matar as herbeiras das cunetas, pero en cambio sí que podemos olfatar playas, duchas de playas, parques infantiles. Sinceramente, e iso dice Victoria Porta, estou bastante preocupada co tema do medio ambiente, e esta semana sí que lle dimos ese traslado á Consellería de Sanidade e de Medio Ambiente para que se aclaren se unha vez, dúas veces, con que produtos e como, porque sinceramente estou bastante preocupada con tanta lexivia e tanto hidroxel que levamos un ano exactamente na mesma situación, e non hai ni un solo caso de contagio nun parque infantil, podemos decir en moitos máis espacios. Tamén, decir que o compañeiro de Deportes, concelleiro de Deportes, non o dixo, pero sí que é certo que para a pista de esquí se pediron uns orzamentos, temos unha central de compras que por onde ten que ir, e esperando a poder pechar esa posibilidade para poder facer ese arreglo. Pero sí que está ese orzamento pedido, simplemente para comentalo. Vamos a proceder a votación. Disculpa un momento. Sí. Paso a palabra antes, sí. Sí, para pechar un pouco o que acabas de decir, Victoria, porque tamén creo que hai que decilo, creo que é o voso deber, iso a mí non me vale como justificación. Acabas de facer un razonamento e a mí non me vale como justificación. Ese é un deber do Goberno municipal e dos concelleiros, actuar como acaba de actuar o concelleiro de Deportes, que hai un problema na pista de skate e o concelleiro de Deportes se move dentro do concello para intentar darlle solución a ese tema. E iso é como se ten que proceder. Falas tamén de que no plan concellos, en vez de 23, se pasou a 27. Eu creo recordar que foi este grupo municipal tamén o que loitou por esa equiparación salarial cos traballadores do concello. E en anos anteriores xa se estaba facendo tamén un incremento no plan de emprego con esa partida municipal tamén para equiparar os salarios. É algo que xa ven de atrás tamén, quero dicir. Entonces, eu falaba no plan concellos en que sí se podería ter incrementado esas 23 persoas, porque o plan concellos este ano sí que permitía unha flexibilidade entre a liña 1, a liña 2 e a liña 3 de poder mover certas cantidades para que o concello cubrise as súas necesidades, e era por aí por onde eu iba, de que sí que se podería ter o mellor feito desa maneira. Por iso digo que creo que neste caso, no tema do plan de emprego e no tema de emprego, creo que se podería ter actuado de outra maneira. Solamente quería aclarar a diferencia dos 23 e os 27, exclusivamente para que quedase claro. Procedemos á votación. Eu solamente quería recordar con o tema desta moción, recordar que o Concello non recibe ni un euro da Xunta de Galicia, ni un euro. E o do plan Concellos, pois os traballadores empezarán agora o mes que ven, hasta agora tampouco ni os tiñamos. Vamos a seguir a orden como temos que seguir, por favor. A votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Cantos votos a favor? Todos os votos a favor da moción. Ahora nos toca a moción do PP sobre o apoio á hostelería, na cal o BNG presenta unha emenda. Entón, primeiro, vou permitir, por cambio de orden, simplemente que o BNG poida ler a emenda para que o PP nos diga se vai admitila ou non, porque é máis fácil despois poder debatela, non? O turno de palabra simplemente para falar da engádega. Ben, efectivamente o BNG presenta unha emenda. O primeiro punto, non os outros dous, son 3 puntos de acordo, porque entendemos que é máis aclaratorio e máis xusto para co sector hosteleiro, e así está falado co sector tamén, porque non se pode equiparar, intentar igualar todos, porque non todos os hosteleiros e hosteleiras pois teñen terraza, mesas e cadeiras. A emenda de sustitución, como digo, do primeiro punto, que queremos máis aclaratorio,
só do primeiro punto di establecer unha rebaixa da taxa de mesas e cadeiras para os negocios da hostalaría do municipio, tendo en conta os límites de aforo durante o estado de alarma, así como o cobro da mesma non por anticipado, senón cando menos após o período estival durante o mes de setembro. A xustificación é clara, para que lles dé tempo a recuperarse un pouco, para que poidan pagar as tasas con máis a posterioridade do verán e que paguen pois o que corresponde polo foro que teñen, nada máis. Entendo que é unha emenda de sustitución do primeiro punto. Turno de palabra para o PP, por si acepta ou non acepta. Ben, non a aceptamos porque esta engádega, isto xa é un dereito dos hostaleiros. Se pode solicitar a devolución da parte proporcional da ocupación. Non é necesario unha moción para que eles den ese paso. O que deberíamos facer é informalos e decir os pasos a seguir. De todas formas, Merche, é que a proposta de acordo instar ao Goberno, o primeiro punto, a executar o acordo tomado no pleno do 8 de xaneiro de 2021, dando traslado inmediato aos servicios responsables para a apertura do expediente de exención no ano 2021 para as citadas tasas, é bastante máis completa que o que ti me estás a propor. Entón, non vexo que deba ser unha engádega. De verdade que non. De sustitución, perdón. Non sei agora. Unha vez non aceptada a emenda do BNG, pasa o PP a defender a súa propia moción. Ben, no pleno celebrado o pasado día 8 de xaneiro se aprobou por maioría a seguinte proposta de acordo. Vou ler a proposta que aprobamos o día 8 de xaneiro. 1. Iniciar expediente para aprobar unha exención da taxa de mesas e cadeiras para os negocios de hostelería no municipio de Cangas do exercicio 2021. 2. Iniciar expediente para establecer unha rebaixa da prestación patrimonial non tributaria do ciclo integral da auga mentras dure o estado de alarma para as actividades que sexan beneficiarias da exención do canon da auga. Ben, a nós se nos traslada por parte de moitos establecementos de hostelería que o Concello xa está emitindo as liquidacións correspondentes á taxa de ocupación da vía pública con mesas e cadeiras. E incluso que houve moita xente que xa ingresou a citada liquidación. 4 meses despois dun acordo tomado polo máximo órgano colexiado deste Concello, non temos información do traslado deste acordo aos servicios responsables. Falo de intervención e falo de tesorería. Porque entendo que se tivesen coñecemento deste acordo non emitirían as liquidacións e se tramitaría este expediente tal e como se solicita no punto 1 para a exención da taxa para este ano 2021. Xa que así o decidimos todos. Así o decidiu este órgano colexiado, que é o Pleno. Os actos das entidades locais son inmediatamente executivos, xa o sabemos. Para rematar, vamos a ver, esta moción que se presentou para o seu debate o Pleno o 8 de xaneiro de 2021 estaba motivada pola situación de afogamento que sufría o sector da hostelería en xeral, en todo o Estado e en Cangas en particular. Creo que todos somos conscientes disto. Considerábamos que o Concello de Cangas, unha das formas nas que se podía axudar precisamente, dentro das posibilidades mermadas do Concello, era precisamente pôr en práctica esta exención de tasas. Pero, claro, non contábamos que dende o Goberno se esqueceran da posta en funcionamento desta resolución plenaria. Non contábamos con isto. E que se fixo, entón, o contrario da vontade deste máximo órgano colexiado. Por todo isto, se presenta a seguinte proposta de acordo. Instar ao Goberno a executar o acordo tomado no pleno do 8 de xaneiro de 2021, dando traslado inmediato aos servicios responsables para a apertura do expediente de exención do ano 2021 para as citadas tasas. Instar, punto 2, instar ao Goberno a que inicie os expedientes de devolución das tasas que xa foron aboadas para o cumprimento íntegro do acordo do Pleno do 8 de xaneiro de 2021. Estos son os puntos de acordo da moción.
Do turno de palabra avante. Bueno, no noso grupo municipal sí que é certo que necesitamos certas aclaracións. O cerne da propia moción xa foi votado o día 8 de xaneiro e estábamos de acordo e votamos a favor da proposta do Partido Popular para a exención de tasas na hostelería de Cangas. Non entendemos moi ben por que se tardou tanto tempo en trasladar aos departamentos correspondentes, Tesourería e Secretaría, para que emitisen os seus informes asinados con data de abril, entre o 16 e o 19 de abril, que se asinan estes informes, e queríamos unha certa aclaración para saber se procede ou non procede legalmente aprobar esta exención de tasas, porque en todo caso nós sí que estábamos de acordo e volveríamos a votar a favor incluso da propia moción que se trae hoxe ao pleno. A dúbida está en se isto realmente se pode levar a cabo ou non. Non sei se me expliquei, que eu tamén teño bastante dúbida. Trasladolle xustamente a palabra ao secretario para que poida aclarar esa dúbida. Bueno, comentar un par de cousiñas. Como xa comentei cando fora o pleno de 8 de xaneiro, a través dunha moción non se pode levar a cabo este tipo de modificacións dun xeito unilateral e non é a fórmula común de facelo, vamos, nen a aceitada. Entón, se mal non me lembro, o acordo quedara en iniciar os expedientes para aprobar unha exención e aí constan os informes tanto de Secretaría como de Intervención Tesourería no expediente, vamos, que realmente é o que se solicitaba no primeiro acordo de 8 de xaneiro. Entón, a viabilidade en canto a habilidade de exención, o informe de Intervención Tesorería ven a dicir que non é viable esa opción, porque esta se a producir un quebrantamento no principio de reserva de lei. Un pouco máis podo... Do traslado da palabra ao Berega. Pois esta aclaración do secretario acaba de deixarnos a todas e a todos un pouco desconcertados, en todo caso. Daquela, efectivamente, iniciábase un expediente, aprobárase o inicio do expediente. Eso foi a comezos de xaneiro. Non se iniciou e resulta que non é viable. Non ten trazas de viabilidade este... Sí, señor secretario. Iniciar está iniciado. Por un acordo plenario, os informes de Secretaría de Intervención e Tesourería. Ben, efectivamente, ben correxido. Sí, se iniciou, pero non é viable leválo a cabo. Eso é o resumo do que acaba de decirnos o señor secretario. Nos comenda o único que pretendíamos era mellorar un pouco e facer que poderan pagar as tasas o remate do verán, non agora que están pasando xa rapidamente a cobro estas tasas. Acabamos de quedar un pouco desconcertados precisamente por esa inviabilidade de poder tomar esta medida. Non entendo por qué, porque eu sí que sei que hai outros concellos onde sí se están facendo estas cousas, onde non é, en algúns casos, non se está eximindo de toda a tasa, pero sí que se lle está rebaixando, porque hai negocios que teñen terrazas e outros que non, para poder equiparalo. Eso están facendo en outros concellos e non entendo por que neste concello non se podería levar a cabo. Nos íbamos a apoiar a moción, agora non sei que podemos facer en este caso. Do turno de palabra ao Goberno, María Noval. Sí, vamos a ver. Xa no seu momento se advertiu da dificultade legal para poder promover a moción do Partido Popular que se aprobou en pleno. E agora acaba de ser ratificado ese aspecto polo señor secretario, non? Pero eu creo que iso non debe ser un atranco para que efectivamente non se aborde unha solución, porque sin descompensar o plan de axuste, reducindo ingresos, iso non quere dicir que non poda definirse un plan de axudas onde efectivamente os sectores máis golpeados pola crise podan recibir algún tipo de axuda que palí isto, ou medidas como a que comentaba Merche Giraldez respecto do momento que se debe producir ese pago, non? Por outra banda, eu creo que esta cuestión está trasladada
a mesa que en este momento está creada cos sectores en crise e que o mércores vamos a celebrar unha reunión, o mércores día 12 da semana que ven, donde todos os grupos da corporación están representados, e é bo ter ese diálogo cos sectores afectados. Este problema, de feito, xa se tocou ali. Había voces que incluso entendían que podía ser unha discriminación. Non é que estén en contra de que efectivamente se aborden este tipo de axudas, pero que entenden os sectores afectados que deben ser equitativas para que non haxa discriminacións que comentaba tamén Merche respecto de que uns determinados negocios podan recibir unhas axudas e para outros non se contemple ninguna medida. Apoian directamente as axudas directas, que, por certo, aproveito para facer un comentario que é importante. Claro, aquí falase do plan de Concello da súa flexibilidade. O que non se fala nada que esa flexibilidade vai en detrimento das actuacións públicas que ten obriga este Concello de prestar a nosa veciñanza ou incluso, efectivamente, a prestar un plan de emprego o máis amplo posible. Pero para eso, claro, habría que incrementar as cantidades que están consignadas no plan de emprego, que aproveito tamén para decir que esas axudas non as dá ninguén gratuitamente, sino que son cartos que obrigadamente deben repercutir en beneficio do Concello, por se alguén se pensa que as institucións públicas fan caridade, non? Polo tanto, eu creo que é importante non que se tomen medidas tamén complementarias como as que se tomaron negociadas co sector de permitir ocupar un maior espacio sin que eso redunde nunha cobranza superior a que se viña facendo, pero sempre creo que o que hai que manter eso, non? O pulso a solución deste problema nas conversas, na negociación e no consenso que se busca con todas as asociacións que están afectadas. E creo que por iso o emprazamento ao diálogo con estas asociacións é fundamental e volvo a reiterar a necesidade de trasladar estas propostas, que eu creo que todas poden ser positivas, pero, claro, eu o que lle pediría ao Partido Popular é que se xa congruente en outras instancias onde tamén ten unha representación incluso de goberno como é na Xunta. Que quero dicir? Por que Portos de Galicia, por exemplo, non exonera as terrazas, que cobra moitísimo máis o Concello no espazo que eles están resentando? Cobra moito máis, vos sabedes, ir a Monterros Ríos e preguntar por que se nos cobra o 100% das tasas do mercadillo cando en este momento pola crise da Covid se ocupa só o 50%. É dicir, que o Partido Popular nesse sentido ten que ser coherente e tamén non deixar de esquilmar, de estafar os concellos, como se falou nun das propostas anteriores, donde se piden medidas que son moi gravosas para o Concello e se lle permite que institucións superiores, chámense Diputación, Xunta, Goberno Central, non garantice que cheguen os concellos, que pode pasar, só advirto, cos problemas das axudas da Unión Europea. Se fala de darlle axudas á Plus Ultra, á Sogama, á Reganosa, á Banca, que vai a chegar os concellos. E aí non miro que ninguén este levantando a voz. Aí miro unha complicidade atacando o Concello e salvaguardándolle a pel a institucións que son nemigas da política que realmente debía ter da capacidade económica. Pero sempre os poderes fáticos tuveron medo a que os concellos tuviéramos capacidade económica para poder afrontar estes problemas. Pero desto nunca se fala. Por lo tanto, xa digo, creo que aí é fundamental non darnos por vencidos, levar a mesa esta do comercio e cos sectores en crise e buscar aí solucións se non se poden tomar esas medidas que, xa digo, creo que teñen marxen de solución coas axudas directas que, ademais, se detraen do plan de concellos, pero tamén do que debe ser o orzamento 2021, complementando eso con outro tipo de axudas e de plans. Que, ademais, creo que hai que facelo da man de todos os grupos municipais. De momento, nada máis. Turno de palabra para o PP. Ben, señora Valo, vostede vai de bo samaritano, pero a realidade é que cobra en marzo o que se cobraba en decembro, que son estas tasas. E se vostede ten que pedirlle a Xunta, comence por tramitar vostede e facer os expedientes que é o seu traballo. E nós, dende aquí, calquera dos grupos que estamos na oposición, apoiaremos todo o que veamos que é coherente e real. Tamén me preocupa que vostede ocupe o cargo de Facenda e que non se entere de que Portos si rebaixou a tarifa das terrazas. Me preocupa bastante. Ahora entendo tanto erro en tanto documento, señora Valo.
Ben, o certo é que lendo os informes de intervención e de secretaría o que máis me chama a atención son as datas dos mesmos, señor secretario, as datas. Estamos falando dun acordo plenario do día 8 de xaneiro, de algo que nos importaba a todos. De feito, creo que a vontade política era apoiar a hostalaría, polo menos na manifestación na que portaban os cartéis. Non na realidade de non cobrar as tasas. Sí, cando lle facían as fotos. Preguntando ao interventor na comisión informativa que tivemos sobre en que data se lle trasladou o acordo plenario do día 8 de xaneiro, o señor interventor dixo que non se lle trasladou en ningún momento. Vale? Esta acta da sesión plenaria da comisión informativa paralela. Os informes de alcaldía se solicitan con data 15 de abril, ou sexa, unha vez que se presentou de novo esta moción. Hasta ese momento, vostede, señor secretario, nin o señor tesorero, nin o señor interventor, eles por descoñecemento, e vostede sabrá as súas razóns, non emitiron informe algún. O tesorero contesta cun informe o 16 de abril, con moita celeridade, destacable a celeridade, a mesma que tivo para pasar as tasas a cobro, porque, repito, o que se cobraba en decembro outros anos, este ano, en plena pandemia, o cobramos en marzo. Non vai a ser que pechen antes de que lles cobremos. Esa é a realidade. O mesmo informe, claro, di que se pasaron as tasas, unha vez que se pasan, non se poden revocar eses cobros. Eso é o que di o señor tesorero. O señor secretario, no seu informe, sí que di que recolle a posibilidade de facer esta modificación na ordenanza fiscal e cita os pasos a seguir. Claro, con tempo, non unha vez pasadas as tasas. A pregunta é, que pasou dende o 8 de xaneiro? Que pasou ata o 15 de abril? Esa inactividade en todos os departamentos. Non é obrigatorio por lei trasladar os acordos plenarios e tramitalos, como di o señor secretario no seu informe. Pero claro, se non os trasladamos, se os agochamos, e non trasladamos a intervención nin a tesorería, e se a maiores cobramos as tasas antes, se facemos todo isto, conseguiremos, claro, un informe no que se di que unha vez pasado o cobro a tasa non pode ser devolto citado imposto, porque non ten carácter retroactivo. Iso é o que se fixo dende o Goberno Municipal de Cangas. Un atraco. Os concellos de Marín, Moaña e Bueu aplicaron unha excepción que se recolle e que resumo. Artículo 24.4 da Lei 2/2004. Posibilidade de bonificacións ou exencións en tasas de recollida de residuos e de ocupación do dominio público a establecementos cerrados polo estado de alarma por coronavirus. O artigo 17 do Real Decreto Lei do 2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido de Lei Reguladora das Facendas Locais, se refire á aprobación, modificación ou incluso derogación das ordenanzas fiscais suspendendo o tributo. Non contempla a suspensión da aplicación da ordenanza fiscal, pero o que pode o máis, pode o menos, polo que si é posible suprimir o tributo. Tamén é posible que se suspenda de xeito temporal a aplicación do tributo, de tal xeito que a ordenanza fiscal non se aplique. Esta suspensión temporal implica unha modificación da mesma, porque, según o disposto no artículo 16.1, a ordenanza fiscal debe conter a data da súa aprobación e do comenzo da súa aplicación, polo que a suspensión da ordenanza suporía unha modificación na súa aplicación, polo que ten que tramitarse como unha modificación de ordenanza. Os concellos teñen gran autonomía para establecer as tasas, determinando feito as tarifas e o resto dos elementos determinantes do tributo. Por suposto, todo dentro da legalidade. Isto foi o que fixo Moaña, o que fixo Bueu e o que fixo Marín. Todos os concellos do Morrazo menos Cangas. Según todo isto, o ser obrigatorio nunha ordenanza que figure a data de aprobación e de aplicación, pódese modificar a aplicación establecendo unha disposición transitoria na citada ordenanza. Para que no exercicio 2021 non se aplicase a tasa por ocupación de vía pública con terrazas como consecuencia da suspensión das actividades por mor do COVID-19. O Goberno do Concello de Cangas fixo todo o posible para que os seus hostaleiros pagasen a tasa. Non me cabe a menor dúbida. Non tuvo ningún reparo en agachar este acordo plenario, sacar o cobro ás tasas e despois ir a manifestarse cunha pancarta que rezaba SOS Hostalaría. Estos son os feitos e agora vostedes maquíllennos como queiran, pero esta é a realidade.
E por eso se trae esta nova moción aquí. Merche, se a túa engádega fose non de sustitución, se fose unha emenda de engádega, non tería ningún problema, pero que desvirtúa o punto 1. Turno de palabra para Avante. Bueno, eu creo que o mellor o que toca tamén é facer un pouco tamén de autocrítica por parte do goberno municipal, pois das consecuencias que pode ter pois o feito de non executar os acordos plenarios, que é algo en que incluso se ten por costume. Tómanse acordos plenarios, votanse as cousas, votanse a favor e nunca máis se sabe dos temas. E a consecuencia é pois unha consecuencia que afecta ao sector da hostelería, neste caso, nunha situación económica bastante calamitosa. Poderíamos estar falando de esta exención na tasa das terrazas e o feito que non se vai a dar. Deixadez de funcións do goberno por non actuar con algo máis de celeridade nos asuntos antes de pasar a cobro a tasa, co cal, bueno, eu creo que incluso me falta un puntiño de o mellor de pedir claridade por parte da Secretaría cando se falta co mellor cos grupos municipais, porque sí que é certo que si xa en xaneiro se sabía que era algo que era prácticamente moi difícil de levar a cabo, pois o mellor de ser máis claros nos razoamentos para ter unha posibilidade de posicionarse ás veces sobre os asuntos de outra maneira. Eu, aínda así, vamos a ser coherentes co que votamos no seu día e sí que vamos a votar a favor de novo da proposta do Partido Popular, nada máis. Turno de palabra do BNG. A verdade é que non hai moito que decir. Non hai moito que decir porque o único que temos que explicar ao sector hosteleiro que o que está sufrindo, un dos que máis sufriu durante este estado de alarma, os peches, as limitacións de aforo, outra vez peches, outra vez limitacións de aforo, e que nestes momentos, ademais, creo que pasamos outra vez ao nivel máximo, e o luns volverán a pechar outra vez os aforos e volverán a ter as terrazas ao 50, os interiores xa non lembro a canto, porque todos estes cambios son impresionantes. Os impostos teñen que seguir pagando e as tasas teñen que seguir pagando e a verdade non creo que lles dé nin para comer. Por desgraza, temos que explicarlles que por deixadez ou por non explicar antes que isto era imposible ou por non explicalo antes, hai que decirlles que o Concello de Cangas non vai a ter ningunha exención de tasas, ningunha rebaixa e que xa lle pasaron o cobro. Que está claro que imposible non é, efectivamente, porque hai outros concellos que sí que aplicaron. E se non é a exención completa, si pode ser unha rebaixa. Está claro que se noutros sitios o fixeron, aquí tamén se podería facer. Pero non seremos os grupos da oposición os que temos que dar esas explicacións. Van ser o equipo de goberno que teña que dar explicacións ao sector hosteleiro de que isto non se leva a cabo. E, evidentemente, comentaba o concelleiro de Facenda, hai que establecer outras axudas, hai que establecer outras cosas, pero iso non quita que isto foi un acordo plenario do día 8 de xaneiro. Que hai que facer axudas, moi ben, e colaboraremos, e aí están, tanto no Plan Concellos, como os futuros orzamentos, o que faga falta para axudar non só o sector hosteleiro, sino tamén a outros sectores moi afectados pola crise sanitaria que sufrimos. Pero non seremos nós que teñamos que dar explicacións. Espero que teñan algo convincente para decirlles cando os hosteleiros o mércores pregunten. Nada máis. Turno de palabra para Mariano Abalo. Vamos a ver. Menos mal que a propia Loli Hermelo recoñeceu que efectivamente o que é a cobranza de marzo ou decembro non é unha decisión política, é unha cuestión de carácter funcionarial en función das ordenanzas que están en vigor. Por outro lado, é evidente que os informes xurídicos e económicos os elaboran os servicios funcionais deste Concello e, se van a misa e se exixen para outras cousas, tamén neste. Eu volvo a dicir, eso inhabilita a posibilidad de compensar económicamente os sectores en crise? Non, porque
algúns asistimos a reunións coas asociacións e as propias asociacións puñan en tela de suicio por que se iba a axudar a discriminar, inda que sea favorablemente, a determinado tipo de negocios e outros non contemplar esas axudas. Esa digo, é dicir, volvo a repetir, esa solución está pendente de resolver, se non se pode facer a través da xeneración da ordenanza, a través do propio orzamento municipal ou a través do que se consensúe na mesa do comercio convocada, podría ser que xa houve reunións anticipadas e que tampouco había tanto nivel de coincidencia, porque ao mellor determinado tipo de empresarios do sector que falan co Partido Popular é onde se sentan vostedes ali, pero hai moita máis xente. E non é unha cuestión de indiscriminadamente tomar unha decisión, sino de consensuala e negociala e chegar a un acordo co sector. E estáse facendo donde procede, vale? Porque o Pleno é soberano e ten toda a capacidade do mundo para tomar decisións, pero tamén hai que contar coa participación, porque a veces se nos enche a boca da palabra participación e logo non se fala cos sectores afectados. E despois, señora representante do Partido Popular, non se trata de apoiar moi generosamente propostas que se traian a pleno, sino de que o mellor vayan en romería ata o Con ou hasta Meira, onde ten propiedades Núñez Feijóo, e lle reclamedes que efectivamente cumpla coa súa obriga de que os cartos que chegan a Galicia para afrontar a crise do pequeno comercio e todos os sectores en crisis que repercutan incluso nos propios concellos aportando o que non están aportando. Eso, claro, nunca o contestan, porque parece que o Partido Popular é algo etéreo que non se sabe onde está. Mira, se usted representa o Partido Popular, ten que asumir as contradicións que ten o seu partido. Por lo tanto, xa digo, os peches e as restriccións que non se esqueza que quen as determina e que as pon en vigor legal é a Xunta. Por lo tanto, as consecuencias que se derivan a nivel económico que as asuma. Eso vamos a coincidir todos que é necesario. Esa digo, na mesa do comercio, eu emprazo a todos os grupos que estemos o mércores nesa reunión e busquemos unha solución non só para as terrazas, que tamén, senón, efectivamente, para o conxunto do sector e da man do sector. Eu creo que esa é a decisión fundamental, porque me parece ben centrar o problema neste asunto en concreto, pero cuidado, a crise do sector é infinitamente moito máis profunda e a esa exoneración, con razón legal ou sin ela, evidentemente, non vai axudar a sair do sector, non é o que vai a pechar ou reabrir o negocio. Por lo tanto, poñámonos todos de acordo na reunión cos sectores afectados e se chega a unha mecánica onde evidentemente todo o sector sexa tratado dunha forma equitativa e nese paquete vai resolver o problema das terrazas porque se cree que é o aspecto preponderante, incluyámoslo, non hai ningún tipo de problema. Turno para o PP. Gracias. Señora Valo, vostede lle encanta enredar. De peregrinación, si quere, vaya vostede que o seu traballo, xa llo dixen antes. Así de claro, e yo respondo agora. E despois ven enredando que se a mesa da hostelería, esa se lle trasladou que se ia a ver se se podían eliminar as tasas. Pregunte vostede o mércores cantos están en contra de que se lles elimine. E explíquelles vostede que dende xaneiro, o día 8, non se presentou ningún informe ata que se volveu a presentar unha moción. Explíquelle as causas, pero tamén lle ten que explicar, cando yo explique, que vostede votou en contra de que se lle aplicara a exención das tasas. Vostede todo o equipo de goberno, e como votaron en contra, porque se aprobou a moción de xaneiro cos grupos da oposición, non co goberno, teránlle que explicar por que votaron en contra. E non me veña con rollos de si uns teñen terraza e outros non. Ningún é tan mezquino como vostede en decir que se eu teño terraza... Bueno, pois retiro de mezquino. Retiro... Sí. Eu estive na mesa. Sí, sí. Dare remate a súa intervención. O mezquino é o argumento. Vostede non me deixou falar, pero o mezquino é o argumento. Ningún hosteleiro vai votar
en contra de que outro pague menos ningún. Por suposto que temos que velar por todos. E esa historia súa de que falamos con algúns e con outros non, tampouco a sabe. Vostede sempre fala dende o descoñecemento e dende a súa idiosincrasia, que a min, dende logo, nin me gusta, nin acato, entende? Os informes tiñan que vir en xaneiro e non viñeron. Se non fose legal facelo, non o farían o resto dos concellos. En Cangas era tan legal como no resto. Non é legal agora, repito, según o informe de intervención e de tesorería, porque xa se pasou o cobro. Ese é o problema, señora Abalo. E despois enrede todo o que queira. Pero ese é o problema e é a realidade que temos sobre a mesa. E entón, na mesa que teremos o próximo mércores, explíquelle vostede o motivo de que se agochara este acordo plenario, o motivo de que non houbera ningún informe e o motivo de que se pasaran o cobro as tasas en marzo. Iso é o que ten que facer vostede. Ten deberes para o día da mesa da hostelería. E tamén lle ten que dicir que votou en contra. Sería o máis honrado e o máis honesto. E mentiroso será vostede. Non dixen ningunha mentira en todo o que dixen, en toda a miña alegación. Nada máis. Tome a palabra. Simplemente que, efectivamente, únicamente estou de acordo cunha cousa contigo, que o sector para nada vai estar en contra dunha exoneración, pero queren que esa exoneración vai equiparada para todo o mundo igual, é o que están planteando. Aí coincido contigo. Agora, non se pode mentir que este tema non se tratou e que non se intentan dar solucións desde a mesa do comercio. Todo o demais é o que, vamos, non te vou chamar mentirosa, pero sí que é unha pura invención. Non dicen que non se falara na mesa, ten que estar máis atento, señora Abalo. Vou ler unha resolución da alcaldía. Solamente ten que contestarlle, non... Pero teño que pechar, non? Non me deixaron. Pero se quere non falo, non pasa nada. Pode falar, perfectamente. Solamente un apunte. Na mesa do comercio vostede non estivo. Aquí non estivo. Si estivo? Non o recordo, recoñezo que non o recordo. Vamos pasar á votación. Votos en contra desta moción? Abstencións? A favor? Aprobada con 13 votos a favor. 12. Procedemos á moción do BNG sobre o plan de emprego local. Paso o turno de palabra ao BNG. Ben, semella que nesta sesión plenaria hai temas que se van relacionando a medida que vamos falando en mocións, porque do plan de emprego, do emprego local, falámoslo, pois hai dúas mocións, concretamente. Porque cando falamos do mantemento, da limpeza, falábamos da falta de persoal, falábamos da falta de medios. E, bueno, o BNG de Cangas, que xa non é a primeira vez, o presentou ano pasado, en xaneiro do 2020, presentaramos unha moción relativa á elaboración e posta en marcha dun plan de emprego local. Ao pouco tempo, aprobouse esa moción, como moitas outras, isto foi en xaneiro, e en marzo apareceu a pandemia, o estado de alarma, presentamos varias propostas durante os inicios dese estado de alarma, nesta situación que todas nos sorprendeu, non sabíamos moito como actuar, pero, sin embargo, BNG foi construtivo, creemos que colaborou en todo momento co Goberno municipal e presentou propostas, entre elas, a activación dun plan de emprego local, porque sabíamos, ademais, que esa situación de crise sanitaria iba a traer unha crise económica posterior moi importante, como así o estamos a ver. A alarma sanitaria alongouse no tempo,
moitísima xente no paro que non pode buscar emprego porque a situación xa non está para buscar emprego, situacións de ERTE, empresas pechadas, autónomos que pechan os seus negocios. Isto é unha preocupación e debería ser unha gran preocupación para toda a corporación municipal porque hai moita veciñanza nosa que está en unha situación moi precaria. Porque aparte de ter xente no paro, tamén temos xente con contratos moi precarios, en unhas condicións moi deficitarias e cobrando sueldos miserables que non lles dan nin para chegar a fin de mes. A resposta do goberno local daquela, fora actuar con ninguneo, pero a pesar diso, sen embargo, o BNG continuou presentando propostas e así o fixemos por escrito e telefónicamente e presencialmente durante todo o estado de alarma anterior. Durante o orzamento do 2020, lembro tamén que tamén volvemos a presentar propostas e tamén incluíamos ese plan de emprego para intentar paliar a situación tan siquera durante uns meses a algunhas persoas e se tomaron en consideración as nosas propostas e saía adiante. Neste exercicio 2021 seguimos colaborando tamén e presentando propostas e tamén incidimos, e se o pode corroborar ao concelleiro de Facenda, incidimos tamén nese plan de emprego porque entendemos que a situación é incluso en algunhas familias dramática. Pero imos máis alá porque o plan de emprego non se trata só de facer o que se fixo ano pasado, incluir nos orzamentos unha partida para unha contratación de X número de persoas. O plan de emprego é un estudo da situación socioeconómica do noso concello, da situación social da nosa veciñanza e analizar que políticas activas de emprego podemos, aínda que sei, e sabemos todos e todas, que non temos competencias en materia de emprego, iso sabémosla todas e todos, pero a preocupación que debemos ter pola nosa veciñanza fai que podamos interesarnos e facer realmente ese estudo dun plan de emprego real para determinar onde é prioritario actuar, onde é prioritario contratar, que debemos comprometernos, que recursos. Sen un plan, as consecuencias son accións casuais, accións que perden sentido, as iniciativas illadas e puntuais non teñen carácter estruturado, multisectorial ou estratégico. O plan local de emprego debe ser un instrumento útil para camiñar cara a un futuro onde a situación laboral dunha persoa non predetermine cal é o seu papel na sociedade. Este plan de emprego, o local de emprego, debe servir para provocar cambios a unha situación mellor. Debe ser a base dunha política activa de desenrolo local e creación de emprego e promoción económica. Por todo o que expliquei, presentamos 2 puntos de acordo. O primeiro punto, e vou a facer unha modificación in voce aquí, porque entendo que os prazos foron moi asustados os que se puseron aquí. Instar ao Goberno local a presentar un documento elaborado e estudado dun plan de emprego local con carácter urxente no prazo máximo dun mes, vou poñer o trimestre, para dar 3 meses aos técnicos para que poidan elaboralo. Aí foi, creo que un prazo demasiado excesivamente corto, eso é certo. Por lo tanto, correximos aí que sexa un trimestre. Coa participación do persoal técnico do Concello. Isto se debería presentar aos asentes sociais e grupos políticos da Corporación Municipal como base dunha política activa de desenrolo local, creación de emprego e promoción económica. E un segundo punto, que é instar ao Goberno local a convocatoria dunha comisión de seguimento do chamado Plan de Emprego que figuraba nos orzamentos municipais con carácter de urxencia antes da presentación dos orzamentos municipais 2021 para avaliar as actuacións destes 2 anos de goberno e conseguir que sexa un instrumento útil. Hai que avaliar, estudar os resultados dese plan de emprego que se fixo o pasado ano para saber se foi un instrumento útil, se é necesario continuar por ese camiño ou se é necesario dar un xiro e facelo por outro lado. Estes son os puntos de acordo e esperamos a aprobación da Corporación. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Ben, nos estamos de acordo co fondo da moción e coas propostas de acordo que trae a moción. Sí que consideramos importante que se dé conta de como foi e cal foi o seguimento e, sobre todo, a avaliación que se fai
do Plan de Emprego 2020, incorporábase unha partida económica importante para, creo que no capítulo 1 de persoal, para a contratación de persoal dentro do orzamento municipal 2020, e, bueno, sería moi interesante coñecer cal foi o resultado, non? Primeiro, avaliar o que pasou para facer un novo plan de emprego municipal 2021, que sería o seu, e orzamentalo tamén neste novo orzamento que se está a traballar. Nos parece fundamental tamén decir que sí que é certo que as competencias para o tema de emprego dos concellos sempre son competencias bastante limitadas, pero aínda así sí que se pode traballar, e a verdade é que voto moito en falta neste momento a propia Concelleira de Desenvolvemento Local, e ainda por encima tamén leva a área de persoal, co cal eu sí que me hubiera gustado que estuvera aquí escoitando, pero, bueno, supoño que estará vendo tamén o pleno. Volvo a repetir unha frase que se dixo nesta sesión plenaria, e é que un bo plan de emprego para este Concello sería tamén a propia aprobación da RPT. Quero volver a nomear este documento porque a RPT é un instrumento de xestión dos recursos humanos do Concello que pode axudar moito tamén na contratación de persoal en si mesma, é do que se trata tamén. Co cal, para nós sería moi importante tamén avanzar neste outro sentido. Nada máis, pola hora. Turno de palabra para o Goberno. Sí, bueno, primeiro, justificar a ausencia da Conselleira de Desenvolvemento Local. Coincido con Ángela que era importante que estivese aquí, pero seguro que vai a tomar boa nota de todo o que se está comentando. Aproveitar a ocasión para agradecer o tono construtivo tanto de BNG como da Avante. Aproveito para dicir que unha cuestión é todo o que se aporta en clave positiva, e outra cousa, sabemos que ensoga a política de terra queimada e a unha política de crear todo un ambiente que non se lle pode escapar a ninguén, xa sabedes a que me refiro, e que tan bo dos resultados colleitou en Madrid con esa política de terra queimada, pero creo que o ton construtivo e positivo dos dous grupos a que me refiro, polo menos agradecer, e xa rematar dicindo que evidentemente esta proposta merece o apoio do equipo de goberno, nada máis. Turno de palabra para o PP. Sí, nós estamos sempre a prol de todas estas iniciativas que favorezan o emprego. Realmente, esta moción, o que non nos gustaría é que fose unha moción máis aprobada por todos nós, e que non servirá para moito máis que encher unhas liñas na prensa o día de mañán, é a acta da sesión. Nos gustaría que isto se tomase en serio. O que pasa é que a experiencia que temos con este goberno é que, bueno, as resolucións non cheguen a bo fin. De todas formas, me parecen tibios os acordos que plantexas. Creo que poderíamos solicitar algo un pouco máis firme, porque, ademais, podemos exixilo, porque todos sabemos que está o orzamento deste Concello, está o borrador que nos pasaron a todos, que tamén depende de nós, da oposición, non depende só do grupo de goberno, depende de nós. Sí que poderíamos facer forza en canto a ese punto, porque que o señor concelleiro de Facenda loe tanto esta moción e que na partida para a promoción do emprego deste ano, un ano de pandemia, un ano de recortes, un ano que, según el, fala con todos os sectores, están todos mal, e é certo, están todos mal. A partida económica para a promoción de emprego baixa con respecto ao ano pasado en 176.000 euros. Non o entendo, señor Abalo, un goberno progresista, socialista, non é vostede o demo como somos nós, do PP, vostede é o concelleiro de regalar os cartos ás portas, non? E, sen embargo, non entendo que esta partida se reduza en 176.000 euros, non o entendo. Igual, se contratamos menos informes a dedo, igual esta partida pode subir. Resumo, no ano de maior necesidade este goberno
recorta esta partida. Me parece que é unha reflexión que deberíamos facer todos. Non son tremendista, son os números do seu borramento de orzamento que nos pasou e que me parece unha broma que neste ano vostede se permita recortar esta partida deste xeito. De momento, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, pois agradezo o apoio de todos os grupos. Vou a comezar por isto último da portavoz do Partido Popular. Teño que decirlle que si figura algo de plan de emprego neste borrador é porque o BNG presentou unha proposta no respecto. Senón non figuraba. E seguiremos insistindo no tema. Pero se todos e todas estamos de acordo que os recursos son limitados, pois aportemos todos e todas as nosas propostas a ese orzamento municipal para chegar a un consenso. Iso que hai que facer. Si todos os grupos políticos nos implicamos e sabemos os recursos limitados que ten o Concello, e non vou facer unha defensa que sabe perfectamente facela solo o concelleiro de Facenda, sabe defenderse perfectamente só. Pero si todos e todos os grupos nos implicamos, e máis en un momento como este, donde a veciñanza necesita de todos os acordos posibles, necesita de nós, non de estar pelesando, como necesita de recursos, non de abstencións e votos en contra e pelesas, necesita que todas e todos nos poñamos as pilas para poder tirar para adiante co que temos agora mesmo. Inda así non se trata de deixar facer, cuidado, non. Para iso estamos nós, para vixiar e controlar, pero tamén para facer propostas. O tema do plan de emprego vai moito máis aló. Non é que sexa tibio. A elaboración dun plan de emprego é un documento, é un instrumento que nos vai a servir para avaliar toda a situación socioeconómica que hai neste Concello e a situación social. É un documento, por iso poñía o prazo de 3 meses para que sexan os técnicos que non labore, e saber por onde tirar, para saber por onde manexarse. É algo que, pois non, pois, igual xa tiña que ter feito, xa tiña que estar elaborado algo similar en este Concello, pois non está, pero pedímolo que se faga. E os acordos, bueno, polo menos o ano pasado, cando se aprobou a moción de plan de emprego local, aprobouse e executouse. Figurou nos orzamentos municipais. Esperemos que este ano, pois sí, que vaya tamén e que se incremente na medida do posible. E a convocatoria de seguimento sí que nos parece moi importante, porque necesitamos avaliar, como decía a compañeira, necesitamos avaliar os resultados do anterior para saber onde se falla, onde se pode correxir ou se efectivamente foi bo tirar polo mesmo sentido. Como digo, non vou a insistir, se temos o apoio de todas e todos, non vou a decir nada máis. Turno de palabra para Mariano Abalo. Sí, a verdad que fixen unha afirmación respecto do papel que está intentando xogar aquí o Partido Popular e non me equivoquei en nada. Eu, se non fixen público en ningún momento a existencia dun borrador, é porque creo que é absolutamente fundamental. A mesa había un compromiso cando se aprobou o orzamento do ano 2020 que era absolutamente fundamental que todos os grupos puderan participar na liña que, por exemplo, acaba de comentar o BNG, que todo o mundo se implicarse coas súas propostas, que, por certo, houbo quen as pasou, e, efectivamente, iso permitiu que, por exemplo, xaxa unha partida inicial para plan de emprego que, efectivamente, foi impulsada porque nas previsións que había das áreas non se trasladaran. O Concelleiro de Facenda non vai a manipular ao seu antoso o que é unha proposta que debe ser, se non do conxunto da corporación, canto menos da maioría, vale? Pero é moi deshonesto sacar eso a relucir cando estamos en pleno proceso de conversas para chegar a puntos de encontro. Eso é manipulación. Eso, ademais, é xogar dunha forma, eu creo que pouco ética. Pero falar de ética ao Partido Popular, eu creo que, vamos, chove sobre mollado, non? Entón, a mí me parece que, vale, que sigan facendo esa política, está no seu dereito, pero estou convencido que o que poda aportar o orzamento que definitivamente se leva a pleno, se se considera que eso debe ser a prioridade absoluta, xa que a Xunta non o fai, por certo, pois incrementemos, non hai ningún problema. Pero, por favor, que non se siga insistindo en querer ir a esa política de acoso e derribo con argumentos absolutamente manipuladores e distorsionados, nada máis. Turno de palabra para o PP. Avante, me saltei, perdón. Sí, non?
Cedeulle primeiro micro. Cedeulle Mariano antes a palabra, pero bueno. Trasladar que, bueno, sí que é certo que Mariano, a mí preocúpame o que me acabas de trasladar de que realmente a concelleira da área retirara o plan de emprego por ela mesma. Non sei se o fixo así ela ou que pasou, pero bueno, o dato que traslada Loli é certo, figuraba no capítulo 1 no ano anterior unha cantidade importante para ese plan de emprego municipal e na proposta que se enviou neste último orzamento eses cartos non están, eses 176.000 creo que eran. En todo caso, tamén preocupaba, eu non quería entrar moito, porque é o que digo, sí que de verdade me gustaría que estivera Sagrario diante para poder dar unha explicación e habrá tempo mellor de falar da área, pero elimínanse prácticamente moitísimos cartos tamén para o tema de formación, e para min a formación é un pilar moi importante se queremos falar da promoción do emprego. No Plan Integral de Emprego e no Obradoiro de Emprego as partidas eran normalmente de en torno a 60.000 euros para ambos programas que consisten en formación e ao mesmo tempo en prácticas profesionais para esas persoas que fan o curso, tanto o programa integrado como no Obradoiro, e o orzamento normalmente sempre foi de 60.000 euros e apenas figuran nese documento Excel que se nos envían 20.000 euros. Quero dicir que hai cousas que eu sí que estou de acordo que nesa área de promoción do emprego sorprenden as cantidades, co cal o mellor por parte do goberno nun primeiro momento eu sí que vexo que non houbo demasiada intención por parte da área de traballar nun plan de emprego municipal. Espero que se corrixa e, bueno, falando propiamente da moción, que é do que se trata, quería reiterar tamén o que dicen en comisión informativa, que é moi importante facer avaliación do ano anterior non solamente da área de emprego, porque non vayamos aquí agora a falar solamente do plan de emprego. É moi necesario que todas as áreas, e é algo que Avante ven reiterando e solicitando do goberno municipal, que por favor se dé conta de en que se empregaron os orzamentos do 2020 e coñecer cales foron as actuacións que se fixeron no orzamento 2020, facer avaliación do que se fixo no ano anterior para poder avanzar no 2021. Nada máis. Bueno, solamente comunicar que justamente a concelleira de Desenvolvemento, Sagri Martín, non está aquí por unha cuestión de saúde, que certamente me traslada que está vendo pleno, que se fará chegar o resultado do plan de emprego e dos resultados dos cursos do ano pasado, por eso motivan certas cuestións que, en todo caso, reiterar que non se retirou por parte de ningún dos concelleiros que tivemos partida COVID, que esa partida, sino que non se prorrogou un orzamento novo. Todas as partidas COVID do ano pasado, incluído ese plan concellos, desapareceron na prórroga e que, en todo caso, como xa o comentaba anteriormente o concelleiro de Facenda, se traslada un borrador para que todos e todas participemos, non para que nos... É dicir, que en todo caso, obviamente, ela estaría encantada de que a súa partida se saque máis importe económico teña en este sentido, ¿no? Pero, bueno, reiterar, porque sale por varias veces, que non está aquí por temas de saúde, ben? Traslado a turno de palabra, PP. Ben, vostede, señora Valo, a ética a coñece de soslayo, non en profundidade, porque un comportamento ético é o contrario o que veño observando dende hai moitos anos en vostede. E, por outro lado, me chama manipuladora porque por ler unha cifra ven a caída, precisamente por a moción, moi a caída, e non me parece que sea ningunha deslealdade. E máis, entendo que o borrador do orzamento podemos falar del con total tranquilidade e transparencia, excepto que vostede queira facer reunións secretas que igual lle gustan máis, pero non entendo a que ven o tema de manipulación e de haber sacado o orzamento. Por suposto que ven a caído. Hai unha partida que fala disto. Como non vou sacalo? Cando vexo que nesta partida este ano, que debería estar incrementada, está precisamente recortada. Teño que decilo, e o repito, e non me parece que sexa manipular. E despois que extrapole vostede, se non lle gusta o que lle digo, pois, oia, vostede a min tampouco me gusta. E que vou facer? O escoito con respeto, pero teño o meu criterio. Así que me veña comparando, bueno, se vostede me quere demonizar porque entende que é a única forma de poder
cerrarme a boca, voulle dicir que é difícil pecharme a boca. Son bastante terca. Para ben e para mal. Pero tamén lle digo que nin minto, nin manipulo, simplemente se me trasladan uns feitos e os falo con total claridade e tranquilidade, como temos que facer todos. E sí, me parece tremendo que se rebaixe esta partida. E por eso insisto no tema. Nada máis. Turno de palabra para o BNG. Peche. Ben. Teimudos, manipulacións e demais. Vamos a centrarnos no tema. Eu vou a centrar no tema na moción e tamén vou dicir que parece que o plan de emprego non é única e exclusivamente unha partida orzamentaria que poida figurar no orzamento 2020, 2021 ou 2023 ou para unha contratación determinada de X número de persoas. Non é ese o plan de emprego que dende logo busca o BNG. Porque tamén no orzamento municipal hai partidas, e diso ainda non falamos, ainda estamos en fase borrador e todo isto, pero no capítulo de persoal hai vacantes que están sen cubrir. Hai partidas que están aí e figuran aí en cartos sin persoas que ocupen esas plazas ou con persoas contratadas con contratos temporais. Un plan de emprego tamén ten que dar estabilidade. Un plan de emprego tamén é cubrir certas vacantes que son necesarias. Un plan de emprego é moito máis que meter 60, 70, 50 ou 20.000 euros ou 100.000 para a contratación de X persoas. O plan de emprego ten que dar estabilidade, como digo. E o de BNG, dende logo, unha das cousas e as premisas que defendemos é a estabilidade no emprego. Este Concello, e dixémolo xa nunha moción anterior, e agora coincide nesta, necesita persoal, necesita cubrir vacantes, e se non se pode o 100%, si se pode o 50%. E esas partidas ainda figuran no orzamento municipal. Non é necesario que a partida se habilite con máis cartos. O gallá se pode habilitar con máis cartos. Se se poden habilitar máis cartos, estupendo. Se non se pode, bueno, pois que se contrate a través dos canes correspondentes e se saquen as prazas e se curan esas vacantes que están aí e que os cartos sí que están aí tamén. Vamos a falar con seriedade e rigor. Un plan de emprego é moito máis que contratar un chofer, un indastre ou... Un plan de emprego significa dar un pouco de seriedade a un tema que é preocupante para a veciñanza canguesa. Non vou a insistir nada máis, creo que aí estamos todos de acordo, pero non enfaguemos en 50.000 cousas cando o necesario agora mesmo é atender as necesidades. E creo que ese plan, pois, esperemos que axude a que as persoas non se sean predeterminadas no seu papel pola situación laboral ou situación económica que se atopen nestes momentos. Nada máis. Procedemos á votación da moción. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Por maioría. Aprobada por maioría. Procedemos á seguinte moción do día que é do BNG sobre a actuación da Lagoa da Congorza. Doulle turno de palabra ao BNG. Ben, boa noite a todas e a todos. Unha noite nun pleno máis traemos un tema medioambiental. Parabenizo que haxa interés e preocupación polo medio ambiente dende o goberno con respecto aos desinfectantes co COVID, pero tamén hai que demostrar a preocupación polo medio ambiente cando se trata de preservar os nosos espazos e os nosos valores naturais. E preservar pasa por poñernos a camiñar nunha zona na que levamos insistindo como é Punta Balea, o futuro en Il, si nos poñemos a mans á obra, o futuro en Il de Punta Balea ás Barreiras. Ben, o obxecto desta moción céntrase na Lagoa da Congorza, porque é certo que esta lagoa ten que formar parte dese NIL para preservar os importantes valores naturais que ten e tamén para que sexa parte de un proxecto máis amplio de preservación do medio ambiente, pero tamén
que leva implícito tamén o fomento da educación ambiental no noso concello. É dicir, se todas e todos pasamos pola lagoa, podemos ver todos os días, sempre hai nenos, nenas, familias que dan unha visita nesa lagoa. É un instrumento máis, é un espazo máis para fomentar esa educación ambiental e fomentar valores de respeto cara a natureza e cara a fauna. Ben, pero atopámonos unha lagoa que está totalmente descoidada e abandonada e deixada. Atopamos unha lagoa que cada vez ten maiores problemas de cobertura vegetal porque, bueno, non se están realizando, non se están tendo en conta as medidas fundamentais como é instalar polo menos un panel informativo para así tamén informar as veciñas e os veciños da importancia que ten que non se empreguen determinadas prácticas como darlle alimentación aos parrulos, as gaivotas e as aves que acostuman a estar nesta lagoa e de xeito que se incrementan os fertilizantes e provocan unha proliferación desta planta. Ben, ese é un problema. O problema principal é que temos espazos naturais de alto valor e que non os estamos protexendo. Vamos a comezar polo Enil Punta Baleas Barreiras e con urxencia tamén temos que comezar informando a veciñanza do que temos, da riqueza natural que temos. Xa levamos tempo insistindo en que se inicien dunha vez os trámites para a inclusión destes espazos como a lagoa e a zona de costas no Enil. Entendo que non hai iniciados porque non se nos comunicou nada. O cambio de legislación produciuse en agosto do 2019, xa pasou demasiado tempo, é dicir, xa non chega con que hubo un cambio legislativo e que hai que pedir autorizacións. Tivemos tempo de sobra para pedir as autorizacións aos propietarios dos terreos. Polo tanto, bueno, simplemente nos o que traemos hoxe para a aprobación deste pleno é solicitar a autorización da propiedade da lagoa da Congorza para a súa inclusión no Enil Punta Baleas Barreiras e como segundo punto instalar un panel informativo na entrada da lagoa informando dos seus valores naturais e dos coidados para preservalos. Polo de agora, nada máis. Turno de palabra para Avante. Antes de nada, boas noites a todos e a todas. Dende Avante estamos totalmente de acordo. Entendemos que esta moción está consensuada cos colectivos propoñentes do Enil. E só temos unha pregunta para a concelleira de Medio Ambiente. Queremos saber en que punto está a tramitación do Enil, se nos poden informar, porque sería importante sabelo para saber se con esta moción podemos chegar a ningún sitio ou se está abandonado todo iso e non vamos a ir a ninguna parte. Moitas gracias. Turno de palabra para a concelleira de Medio Ambiente. Buenas noches a todas e a todos. Todos sabemos da importancia medioambiental desta lagoa e no estado no que se atopa. E tamén do seu nivel de biodiversidade que supera as Illas Cíes. Pero tamén de todos é coñecido que o propietario non é o Concello, senón a lagoa é propiedade da banca. Estamos en contacto con eles para fixar unha data. Segundo a súa resposta, faremos os trámites para seguir mirando o do Enil. A miña ambición é introducir a lagoa, facer os trámites po Enil, pero non só da lagoa da Congorza, senón das demais lagoas, a de Vilariño, a de Pintens e o resto. Estou tamén de acordo con vos que deberíamos poñer paneis informativos dos valores naturais e dos cuidados para preservar esta lagoa e máis outras toas de interese do Concello. Pero desta que estamos a falar tamén tendremos que pedirlle, na reunión tamén tendremos que pedirlle permiso a eles para poder poñelo. Entón, a miña ambición é introducir a lagoa nese... Vale, con todo iso. Turno de palabra para o PP. Boas tardes a todos. Tendo o Partido Popular de Cangas, consideramos que a zona de Punta Balea, que
que ten un gran valor medioambiental, potenciado pola lagoa da Congorza, que xenera un hábitat ideal para certas aves que forman un conxunto lagoa, fauna e flora de gran valor e riqueza ambiental. Polo tanto, consideramos necesaria esa inclusión da lagoa no ENIL, solicitando así a autorización a propiedade a banca. Este trámite da creación do ENIL, polo que temos entendido, empezou no ano 2017. Estamos no 2021 e aínda andamos dando voltas coa inclusión da lagoa dentro do ENIL. Consideramos que a lagoa é peza clave e fundamental deste ENIL, polo que mal vamos e a estas alturas, despois de 4 anos, aínda estamos contemplando esta situación de inclusión de a lagoa dentro do ENIL. Polo que tamén solicitamos que se axilicen os trámites e que exista tamén un consenso e notificacións informativas aos veciños que lindan con este ENIL. Nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, xa se deu un paso de concertar unha entrevista con a banca para ver se van a aceptar. Bueno, un pouco tarde o paso, teño que dicilo, vale, porque xa está ben, é dicir, xa os tempos son os que son, xa temos un acordo plenario da formación do Consello Municipal de Medio Ambiente, que xa vai con retraso tamén, é dicir, eu considero que hai que falar xa claro e que hai que poñerse mans a hora, porque tamén teño unha pregunta que agardo que me conteste despois e é se tamén os terreos de costas se solicitou xa autorización para a inclusión destes terreos no ENIL, porque se vamos a ir cachiño a cachiño, este ENIL non o levamos adiante nin dentro de 10 anos, nin de 15, nin de 20. Lembro iso, os cambios normativos que obligan agora as autorizacións individuales de propietarios entraron no 19. E dende esa data levamos preguntando e levamos insistindo sobre esta cuestión. Por suposto, a lagoa debe formar parte de Senil, eso é ineludible, vale? O que nos facemos esta pregunta ou traemos este punto de acordo de solicitar autorización porque precisamos xa unha resposta clara dos propietarios desta lagoa. É dicir, e a min que o Concello a día de hoxe aínda non teña unha resposta clara, preocúpame. Entón, agardo que canto antes se teña esa reunión e se informe o resto da corporación do resultado desa reunión. Se pode ser nunha reunión para a formación e para empezar a falar da creación do Consello Municipal de Medio Ambiente, pois moito mellor. Con respecto dos paneis, é certo, Masó, na lagoa da Congorza e en todas as lagoas, por suposto, pero xa non esperemos, non pasa nada, colocar uns paneis non vai a ser incompatible con o trámite desta zona como espacio natural de interese local, vale? Non vai a ser incompatible con ese réxime de protección, polo tanto, é algo que xa se debe facer canto antes, para que vayamos afondando máis nesa protección. E, bueno, polo de agora nada máis, insistir niso, insistir na miña pregunta de se fixeron os trámites para solicitar a inclusión dos terreos afectados por costas no ENIL. Eso tamén é importante telo en conta. Turno de palabra para Avante. Turno de palabra para o Goberno. Te voy a seguir recordando que cogí medio ambiente ahora en febrero. Estamos sin técnica en medio ambiente. Empieza el contrato ahora en junio. Estoy haciendo todo lo que está en mis manos para poder, porque ya nos reunimos también con asociaciones para ver lo de las otras lagoas y ya hacer todo, ¿sabes? Todo en conjunto, ya que hay que empezar a dar pasos, ¿sabes? Ya que vamos a empezar a hacer los trámites, llevarlos todos al mismo tiempo y hacer como una red de lagoas. Entonces, pienso que algún paso estoy dando y todo lo que tiene que ser es poco a poco, y ahora en junio, cuando venga que ya te lo dije, ¿no? Que no teníamos técnica,
Y así que tengamos la técnica, ya prepararemos todo para también formar la mesa de medio ambiente. No me contesto. Vale, es que a ver, no tengo que estar, a ver, solamente yo tengo otro trabajo aparte de estar aquí de concejala. Entre las quejas por medio ambiente, reuniones con asociaciones y otras cosas, la verdad, al no tener técnica, la verdad que mucho tiempo para estas cosas no me da para más. En cuanto tengamos la técnica, pues, ¿sabes? Empezaremos a ver las cosas con más detenimiento y pediremos pues todos los trámites que tengamos que... De momento no se pidió nada. Turno de palabra para o PP? No. Turno de palabra para o BNG, o Peche? Bueno, eu sinceramente, é un trámite como é solicitar a inclusión duns terreos, non é un trámite que sexa tan complicado de realizar. Eu iso quero deixalo claro e canto antes debería realizarse, porque, bueno, aínda así non estou falando de redactar un proxecto que, por certo, xa había algo feito, é dicir, seguramente xa está moito camiñado de senil, pero enviar un escrito solicitando esa inclusión, tanto a uns como a outros, non é, polo menos para saber onde nos estamos movendo. Eu pediría maior implicación neste tema, sobre todo porque cando hai unha moción aprobada, sobre todo porque cando hai compromisos aprobados con este punto. Eu, de verdade, que non é só responsabilidade da actual concelleira, bueno, agora tocalle a vostede, pero é algo que se leva incumprindo dende o ano 2019. Entón, bueno, pois simplemente, por favor, agradecería e ademais que, bueno, comenta que tivo reunións con asociacións, bueno, pois igual sería interesante tamén nesas reunións con asociacións, que entendo, non sei se foron asociacións do ámbito ecoloxista, ou, bueno, solo asociacións veciñas, que tamén é importante, por suposto, pero igual aproveitando esas reunións para tratar o tema das diferentes lagoas, estaría ben xa dar ese paso, esa convocatoria para empezar a sentar as bases dese Consello Municipal de Medio Ambiente. De acordo, que total iba a facerse igual a reunión, pois cantos máis, mellor. Bueno, con canto a este tema, nada máis. Procedemos á votación da moción. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Pasamos á seguinte moción, que é a moción do PP sobre as cesións urbanísticas. Palabra para o PP. Boas tardes. O 31 de xaneiro do 2020, o Partido Popular trouxo ao pleno este asunto, onde por parte do Concello de Cangas estabase eliminando ou eliminouse un servicio ofrecido dende fai varias décadas. Aqueles veciños que solicitaban unha licencia dunha vivenda ou dun peche. Pois en ocasións estaban obrigados a realizar cesións gratuitas de terreo a favor do Concello. Cando unha cesión superaba os 25 metros cuadrados, os veciños tiñan que ir á notaría e realizar unha escritura pública dese terreo que cedían ao Concello, co seu correspondente custe económico. Cando esa cesión era inferior ou igual aos 25 metros cuadrados, os veciños acudían ao Concello que facía un documento en forma de acta ou acordo gratuito de cesión sen coste económico para os veciños. Dende o 2020 este servicio foi anulado, obrigando a todas estas cesións, tanto sean de 1 metro, de 100 ou de 1000 metros, se realicen a través dunha escritura pública notarial que sea o que se corresponde co seu cargo e custe económico correspondente a cargo dos veciños. Por todo isto, presentase esta seguinte moción ao pleno de hoxe. Instar o Goberno de Cangas que por parte dos servicios xurídicos se estudie e se emitan os correspondentes informes. Punto 2. Instar o Goberno do Concello de Cangas a restablecer que todos os acordos de cesións gratuitas de terreos por asuntos urbanísticos en favor do Concello, menores ou iguais a 25 metros cuadrados, sexan otorgados a través da Secretaría Municipal,
sen necesidade de escritura notarial. Nada máis. Turno de palabra para avante. Ben, aquí entramos novamente un pouco no que falábamos anteriormente con aprobar asuntos en pleno que despois o mellor pois legalmente non son de todo viables. Entonces, bueno, xa na comisión informativa que se celebrou o 26 de abril, no debate que se deu acerca deste asunto que plantea o Partido Popular, falábase dun informe redactado pola xefa de urbanismo, un informe que podía axudar a entender cal era pois, a viabilidade do tema ou non. O problema foi coa convocatoria de pleno, o problema foi que non se incorporou ese informe, ou se incorporou, nós non tiñamos acceso ao expediente, co cal eu, polo menos, non pude ter acceso a ese informe da xefa de urbanismo para intentar posicionarme dunha maneira un pouquiño máis clara no asunto. Nada máis, vou esperar esta primeira intervención e... Bueno, non teño problema para que sexa máis fácil o que se comente, que ler a conclusión do informe da xefa de urbanismo, que está no expediente. Bueno, non vou ler en si todo o antecedente e os fundamentos xurídicos, sino creo que o importante é as conclusións, que di, do anterior se deduce que a opción pola que se opta no Departamento é unha das previstas legalmente no artículo 33 do Real Decreto 1093, polo que se aproban as normas complementarias ao regulamento para a execución da lei hipotecaria sobre inscripción no Rexistro da Propiedade de actos de natureza urbanística, a que se considera máis áxil e eficaz. Toda vez que o suposto no que se autoriza a inscripción mediante certificación implica a existencia dunha acta administrativa previa que se debe formalizar en presencia do secretario, alcalde e propietarios registrais nun acto único e que a acta administrativa teña a forma e trámite do artigo 2 do mesmo texto legal. Bueno, continúa un pouco máis, pero o que ven a dicir é que sí sería posible a realización desa cesión dos 25 metros que se pide na moción. Pouco para poder aclarar que todo o mundo poida pronunciarse sobre a moción. Si turno de palabra para avance, para que poidades... Completo un pouco entonces a miña exposición. Nos queríamos coñecer o contido do informe e coñecendo que pois entón nos posicionamos novamente como fixemos anteriormente en darlle para diante, pois isto é algo que beneficia a veciñanza, non? É a posibilidade de que esa secretaría que actúe como un fedatario público e non te quer ir a unha notaría co sobrecuste que isto ten para un veciño, co cal vémolo a favor, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Pois ben, aclaratorio ese informe porque tamén descoñecíamos totalmente o informe e incluso tiñamos unha proposta de que retiraran o punto 2 o Partido Popular para poder primeiro ter os informes e poder votar consecuentemente porque quedáramos emprazados dende xaneiro, como decía o representante do Partido Popular, para ter eses informes e tratar o tema en profundidade. Pasou un ano xa, máis, un poquinho máis, bueno, pois non tiñamos ningunha información e o que queríamos é que con todas as garantías xurídicas precisas pois se puidera tomar o acordo. Unha vez aclarado o informe, inda que nos gustaría, por favor, que se nos remitira, porque non se trata só de ler as conclusións, gustábanos tamén saber o contido xurídico para saber exactamente no que se basea, pois evidentemente imos apoiar a moción tal e como fixemos daquela, que era solicitar informes, nada máis. Bueno, reiterar que por parte do Goberno, como o informe de urbanismo é completamente a favor da moción, desde o Goberno obviamente se vai apoiar a realización dos 25 metros. Eso sí que o único que contemplamos é que temos que estar secretario e alcaldía presentes ao mesmo tempo para facer esa cesión. Entón, bueno, pues procuraremos acumular nos montantes que poidamos para que non sexan todos os días esta cuestión, pero é unha forma de aforro económico para a nosa veciñanza, por cima de unha cesión
que é interesante en sí para o propio interés, en moitos casos, interés social e da veciñanza, co cual completamente votaremos a favor. Turno de palabra para o PP. Sí, matizar aí unhas cousas. Dende o 31 de xaneiro do 2020 ata hoxe, como decía o representante do bloque, pasou pois moito tempo, máis dun ano, e todo segue igual. Outra carga económica máis para os veciños que foron acarreando durante todo ese tempo. Naquel pleno habíase pedido o informe xurídico para darlle unha solución, informe que ven asinado dende fai uns días, do 26 de 4 do 2021, motivado por esta segunda moción. Pois é dicir, os acordos plenarios seguen sendo papel mollado neste Concello. Entrando no contido do informe, o Servicio de Urbanismo, no apartado de antecedente, di que era un documento redactado, que esa actas era un documento redactado por no Concello, que o particular levaba para a súa casa e asinaba sen presencia de ningún fedatario público, polo que cuestionaba a súa validez. Incidir que a día de hoxe hai outros documentos municipais de urbanismo e de outras estancias, como, por exemplo, actas de renuncia do valor de expropiación, etc., que están sendo tratados exactamente igual e son documentos totalmente válidos e admitidos por este Concello e máis por o Departamento de Urbanismo. Neste mesmo informe, no apartado de conclusións, di, o que acaba de decir a señora alcaldesa, que sí que se pode facer este trámite en presencia do secretario, da alcaldesa e dos propietarios e registrais nun acto único. Incidir que o Real Decreto 128/2018, artículo 3 de Función Pública de Secretaría, no seu punto I, di que son funcións do secretario actuar de fedatario en la formación de todos os contratos, convenios e documentos análogos en el que intervenga la entidad local. E a maiores, nunha pregunta que se lle fixo o señor secretario na comisión informativa, el respondeu que está dentro das súas funcións e ele está capacitado para realizar este trámite. Incidir tamén que o Concello xa levan anos pasando secretarios por aquí, estuvo o señor Riesgo Boluda, o señor Carlos Castiñeira, a señora Concepción Campos, a señora Berta Alonso e o actual secretario, e que todos eses secretarios deron por vos, e sempre se deron por vos e por válidos, o que son eses documentos. Por iso que o Partido Popular o que solicitamos, como si estamos vendo, o que é o apoio de todos os partidos, para que nestes momentos de dificultades que non obriguemos os veciños a gastar máis cartos cando esas cesións son pequenas. Por iso o que dimos é manter o que dende fai décadas viñamos facendo, gobernaban o PSOE, gobernando o Bloque, o gobernando ACE, o gobernando o Partido Popular, o de esas cesións de menores ou iguales a 25 metros de que se fagan aquí dentro do Concello. Nada máis. Outra ronda de... Bueno, pasamos entón a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Pasamos á moción do PP sobre o plan de tráfico para a parroquia do Ío. Doi a palabra ao PP. Bueno, perdón. Como xa dixemos na moción que presentou o Grupo Municipal Avante sobre o tema do plan de mobilidade, nós traemos unha moción hoxe aquí, vou a lela que é rápido. En distintas ocasións este Grupo Municipal manifestou a situación de deterioro en que se atopa os viais da parroquia do Ío en canto a chegada do verán, a chegada de visitantes, as afluencias ás playas, saturan os viais, nos atopamos con situación bastante contradictoria. E como ben dixen antes, isto xa é unha cuestión de urxencia, isto non é de planificación a medio ou longo plazo, senón é unha cuestión de urxencia. O señor concelleiro dicíame que el leva pouco tempo e que isto leva estirándose moitos anos.
Lévase facendo pois que de forma deficiente durante moitos anos. Podolle dicir que no tempo que me tocou en tareas de goberno, que tuve tanto no goberno como na oposición, se algo se facía, que seguro que era máis que mellorable, pero se facía desde unha forma única entre todo o goberno. Se facía unha planificación establecendo no mes de febreiro ou marzo a Xunta Local de Seguridade coas distintas forzas de seguridade que en materia de tráfico. Se planificaba dos broces de viais nos entornos das playas para as datas anteriores ao inicio do verán. Diálogo con as distintas administracións titulares dos viais que se podían ver afectados por o tráfico máis denso. É dicir, había unha planificación e unha actuación global. Seguro que se necesitaban moitas máis actuacións e os feitos están aí, non vou enganar, pero polo menos había unha línea de traballo. Desgraciadamente, en canto a isto, as únicas noticias que tivemos este ano é que primeiro se iba a retomar o tema das famosas tarxetas de non poder acceder aos residentes cos vehículos ás praias e posteriormente se retirou esa proposta. É dicir, a sensación que se transmite é que xa non hai coordinación entre os distintos membros do goberno actual e o que se necesita ahora, como ben digo na moción, que o Pleno da Corporación inste ao Goberno Municipal a que de forma urxente elabore e aplique na mellor brevedade un plan de tráfico para a parroquia de Io, acordando cos distintos grupos políticos e os colectivos da parroquia. Xa estamos nunhas datas bastante avanzadas, pero creo que estamos a tempo de mellorar un pouco esa situación e intentar minorar os efectos negativos da saturación que hai. Por agora non máis. Turno de palabra para Avante. Bueno, eu non quero reiterar moito máis todo o que se falou de mobilidade hoxe, pero bueno, creo que é moi claro o que se está a pedir na moción. Queremos anticipación, queremos planificación, non queremos que se traballe no verán a base de decreto da alcaldía, a base de decisión sin ningún tipo de fundamento porque sí, sacando a normativa prácticamente a golpe de prensa, iba a decir o nome do periódico, non o vou a decir, e enterándonos das cousas pola prensa e non sabes moi ben se iso vale, se non vale, que lle tes que decir aos veciños, aos turistas incluso, e, bueno, hai que evitar a improvisación, é necesario que o plan de tráfico, inda que sexan con decisións duras, antes o dicen tamén, é moi difícil tomar decisións e legislar cando mellor un grupo de veciños non está de acordo co que ti estás decidindo, pero ás veces as solucións pasan por aí, non? Entonces, bueno, hai que ser firmes, hai que creer no que un fai a hora de traballar e, sobre todo, traballar con anticipación e planificación que é a mellor maneira, non? Ensaio-error, pois tamén, o mellor é unha forma de traballar, ensaio-error, pero un pouco de firmeza nas decisións e de tirar para adiante con algo que se leva prometendo de verdade moitísimo tempo. E eu creo que xa os veciños, iso de que se vai a facer un plan de tráfico aldea por aldea, de verdade, xa non cala. Necesitamos persoas que collan as riendas do asunto da mellor maneira que poidan. Xa dixemos antes que as solucións non son doadas, pero hai que poñerse a traballar, nada máis. Turno de palabra para BNG. Ben, insistimos novamente na mobilidade, na necesidade de traballar na mobilidade. Non vou a repetirme con todos os argumentos que xa fixemos ao comezo do pleno. O que está claro é que todas as decisións deben ser consensuadas e debatidas. Esa mesa de mobilidade pode ser un bo... Por iso falábamos antes de que se convocase con urxencia, moito antes do previsto, da data prevista no documento, sino polo menos en 15 días, cando menos, porque si é necesario que as parroquias teñan un plan de actuación agora mesmo, previo verán, nomeadamente a parroquia do Io, que é unha das máis complexas en este sentido, e as actuacións illadas non resolven os problemas. Xa é hora de que todas e todos actuemos con seriedade e rigor e resolver con debate, diálogo e acordos, non con imposicións ou arroutadas. Como punto de acordo indica que se elabore e aplique un plan de tráfico acordado cos distintos grupos e colectivos, diso precisamente concorda coa mesa de mobilidade, imos apoiar a moción. Turno de palabra do Concelleiro de Mobilidade.
Sí. Primeiro, decir que non o mismo un plan de tráfico que un plan que falábamos antes, dun PEMUS, de plan de mobilidade urbana e sostible, non? Se o que queríades conseguir era o mesmo que quería conseguir avante na anterior moción, pois é mellor retirala, retirar a moción. A min, por exemplo, esta moción pois non me gusta. Decir, un plan de tráfico. O plan de tráfico só se valora o tráfico rodado, non? Os problemas aquí fala só de IO, non se fala de Aldán, pero os problemas de IO non só é o tráfico rodado. Nun PEMUS se valora moito máis cousas, non? Se prioriza o peón, bicicleta, transporte urbano, sobre o tráfico individual dun coche familiar, non? Eu penso que todo se basa no PEMUS. Facer ora un plan de tráfico non penso que non ten sentido. Non ten sentido. Penso que isto, un plan de tráfico, sería fai 2 siglos, no siglo XIX. No siglo XXI hai que facer un PEMUS. Eu vou votar en contra disto. Tomaránse medidas en tráfico, por suposto, pero vai ser un PEMUS. O que a miña idea é contratar a unha empresa para que realice o PEMUS, ten que facer un análisis sobre o territorio, saber os problemas que hai e buscar unhas solucións. Isto leva un período de tempo. Non se pode empezar a casa polo tellado, non se pode buscar solucións sen antes ese análisis, non? O que se pode, cando se contrate esa empresa, sí, consultar esas medidas que se poden facer puntualmente con esa empresa e dicir, mira, vamos concorde o que vai ir o PEMUS, porque mellor tomamos unhas medidas que van en contra do PEMUS. O PEMUS fai un estudio global de todo o Concello, de toda a parroquia, en este caso. Por eso, isto sería outro parche, como decíades vos, dar bandazos ou tomar decisións. Eu penso que isto é un erro. Penso que o que propoñían antes avante vai en línea co que penso eu, nada máis. Turno de palabra ao PP. Sí. Bueno, se vostede considera que intentar minorar, a problemática da parroquia do Ío en canto ao tráfico, e podo lle dar horas, 12 da mañá, 2 da tarde, entrada Viso, entrada Cruce de Vilariño, a partir das 8 da tarde, saída do Cruce de Vilariño, saúde de Viso, intentar facer e planificar certas cuestións. Xa non digo facer unha actuación total. Se usted considera que iso é un erro, pois explícolle vostede aos distintos colectivos, aos veciños e as veciñas da parroquia do Ío, que sufren as consecuencias de a falta de actuación. Xa non pido outra cousa, a falta de actuación. Lóxicamente que un PEMUS é moito máis grande, e que é necesario, estamos dicindo todos, pero ahora reclamamos auxilio pola urxencia de que temos un verán encima, e na parroquia de Ío fan falta unhas mínimas actuacións, unhas planificacións de ordenación do tráfico. Vostede dixo que vai a poñer a grúa. A grúa estuvo moitos veráns os sábados e os domingos facendo escala entre o Colexio do Ío e a zona da baixada a fábrica da Meiside, que é o estado e tiñas ali para controlar. Iso levase facendo anos, pero hai que aportar algo máis. O que non pode ser é que os diga vostede de que vou a poñer en práctica que non se acerquen os coches dos que non son residentes. E mañan veña outro membro do goberno dicindo o contrario. Levamos pedindo estas propostas desde o ano 2019. Mesmo o goberno prometeu desde o 2019 que iba a facer un plan de tráfico para cada parroquia, actuar. Non apareceu por ningún lado. Moción de marzo de 2020, moción de xuño de 2020, aprobadas, a maioría por unanimidade. Caso, ningún. Seguimos igual, vostedes mesmos. Pero estamos ás portas do verán, vai haber os problemas e parece que vostede non lle preocupa que haxe os problemas. Non intenta nada para minorar a problemática do tráfico na parroquia do Ío. Vostede mesmo. Turno de palabra para Avante. Nada, eu creo que sí que é importante a moción e creo que a falar de plan de tráfico non é falar de PEMUS. Baixo o noso punto de vista son cousas completamente distintas, que probablemente ese PEMUS que se aprobe no futuro vai incorporar parte das cousas que incorpore ese plan de tráfico, pois seguramente,
porque é un documento moito máis amplio e que ten que incorporar as cousas que si serviron e que foron eficientes e eficaces para resolver un asunto nese plan de tráfico, pois claro que se teñen que incorporar o PEMUS. Pero eu creo que o plan de tráfico é un nome que lle poñemos nós a un problema moi gordo que se dá no verán en horas punta de cara a acceso ás playas e as zonas de lecer que hai nas parroquias do Io e da Aldán. E o problema o sufren os veciños que viven ali. E é un problema moi, moi gordo, diario. E eu podo falar incluso de persoas que traballan en Pontevedra e entran a traballar ás 10 da noite e teñen que sair das súas casas ás 5:30 da tarde para as 10 da noite estar no traballo en Pontevedra. Por qué? Porque hai unhas caravanas de coche para salir do Io moi, moi, moi longas. Quero dicir, hai que buscar solucións a eses problemas. Plan de tráfico, no verán nos referimos a que hai que actuar e buscar solucións inmediatas a un problema que temos diante na cara e nos dá na cara todos e cada un dos veráns, sempre. E levamos así moito tempo. Son cousas distintas, penso eu, Adrián. O PEMUS é unha cousa e é superimportante porque para min falar, polo menos para min, falar de PEMUS é como falar de PESOM, é algo moi grande, gordo e moi importante para o Concello. E o plan de tráfico é algo moi puntual que hai que traballar igualmente tamén, incluso, atrévome a dicir, con profesionais e alguén que poida asesorar tamén cal é a mellor maneira de desatascar tal volumen de vehículos que hai nesa zona e actuar. Eu creo que sí que son cousas que se complementan de algún xeito. Non o vemos así, polo menos. Turno de palabra para o BNG. Ben, pois sinto contradecir tamén o concelleiro. Neste caso non podo parabenizalo. O PEMUS é outra cousa distinta, é un documento moito máis elaborado, un documento moi importante, un documento, como decían compañeiros e compañeiras, que vai tardar durante meses ou mesmo incluso un ano en poder ter ese documento. O que se lle chama plan de tráfico é un plan de choque. É un plan de choque para actuar en distintos puntos. Un plan de choque que pode ser, neste caso, solicítase para a parroquia do Io, pero como se está facendo habitualmente no Departamento de Tráfico e Seguridade para actuar en distintos puntos do Concello, que é necesario cortar certas vías a certas horas por unha actuación de X. Iso é un plan de choque, un plan de tráfico para ese momento puntual. O plan de tráfico que se solicita, ou entendemos así, nesta moción, é un plan de choque para este momento puntual que é o verano na parroquia do Io. É o problema grave que hai na parroquia do Io. E existe, realmente xa existe. É dicir, xa o Departamento de Tráfico e Seguridade toma medidas que podríamos denominar plan de tráfico, pero que piden nesta moción é que esas medidas sexan consensuadas. Porque hai medidas que se toman desde algúns departamentos que ao mellor non son as máis efectivas ou as máis eficientes a hora de resolver ese problema. Que non quere decir que sexa panacea, porque é moi complicado, pero sí que sería necesario ese plan de choque que xa se está a elaborar e xa se está a executar por parte de distintos departamentos, pois se xa falado, consensuado, e se poña por escrito para que todas e todos poidamos saber que é o que vai acontecer e non se cambie de criterio. Iso se establece uns meses antes, e, como digo, xa non é a primeira vez que se fala deste tema, xa se prometeu en distintas ocasións ese plan de choque. Vamos a poñerlles outro nome, xa que, como por plan de... parece que se misturan as cousas, pois se prometeu en distintas ocasións. Eu creo que xuntar a todo o mundo e elaborar ese plan de choque para aliviar eses problemas que ten a parroquia do Io, así como se está facendo para outras partes do Concello, e se poden facer a outras partes do Concello, non está de máis. Dende logo, agardar o PEMUS para resolver un problema de tráfico que temos no Gran no Io, ou en Valdán, ou incluso en outros puntos, pois non é a solución, entendémonos. Imos apoiar a moción no sentido. Turno de palabra para o Goberno. Igual aquí o problema que temos é de concepto de que é un plan de tráfico, non? Eu xa dixen antes que sí íbamos a tomar medidas, que íbamos a ir lugar por lugar, baixada por baixada, de praias, non é mesmo unha praia que ten un parking abaixo, un
unha praia que non ten ni siquiera parking, que só ten baixada, unha baixada que ten baixada e subida, o sea, que hai que valorar todo canto hai. Hai compromiso cos veciños, tuvimos a reunión con veciños, hubo compromiso de ir a visitar cada unha das zoas e de valorar cada sitio que medidas hai que tomar. Valorouse o tema da grúa, valorouse o tema de incluso de xa temos pensado en moitos sitios tomar medidas, pero son medidas puntuais. Se eso lle chamas un plan de tráfico, xa se está elaborando. Pero eso non é o que eu penso que é un plan de tráfico. Un plan de tráfico, para min, é outra cousa. Ti falabas antes do que facíades antes. O que facíades antes, xusto iso, é o que non queremos facer. Queremos facer outra cousa. Queremos que cando se solucione isto, se solucione para sempre. Que non volva a haber este problema. Eso queremos facer. Que non me preocupa, claro que me preocupa, é moito. Estou seguro, en 2 anos vamos a falar e vamos a ver que tal se mellorou ou non mellorou o tráfico ou a mobilidade nas parroquias. Eu vou votar en contra porque é o concepto de plan de tráfico igual non o mesmo que tendes vos. Turno de palabra para o PP. Bueno, para rematar, o que decía un plan de tráfico, o que busca, chamémoslle plan de tráfico, plan de choque, o que queiramos, o que busca é minorar a problemática do tráfico e non só está nas baixadas das praias. Como dicen antes, empeza no cruce do Viso e empeza no cruce de Vilariño. E dende aí é a rotonda de Aldán. E se fixo en algunhas ocasións coordinación entre a Garda Civil de Tráfico e a Policía Local e favoreceu bastante a certas horas poñer unha persona a darlle saída neses cruces, porque non hai señalización horizontal nin semafórica, pero estando un asente de tráfico ou un policía local aquí dando salida tanto nos viarios, favoreceu bastante. Algúns sábados e domingos de verán fai anos. Esas cuestións englobaban unha actuación global que lle chamamos plan de tráfico. Se non lle gusta o nombre, non lle vou a poñer outro. Non teño imaginación para poñerlle outro. Pero facíase unha actuación global con moitas cousas. E, volvo a repetir, aquí a sensación, pode ser que estedes facendo cousas, pero a sensación que transmitides é que non hai coordinación. E volvo a repetir o caso das tarxetas, que desgraciadamente, tanto o defensor do pobo como o propio secretario, dixo que eran irregulares. As tarxetas que se puxeron en práctica o ano pasado para que os vehículos dos non residentes. E este ano volvestes a abrir ese debate mediático, que non había necesidade ninguna. Por iso nos propoñemos con urxencia. Eu entendo que teñas que ver unha previsión a 6 meses, 1 ano, 2 anos o tema do PEMUS, pero ahora o que necesitas é afrontar xa directamente o problema do verán na parroquia do Ío e na parroquia de Aldán. Nada máis. Pasamos á votación. Votación en contra. Abstención. Votos a favor. Abstención de PSOE en contra de... A votación foi votos en contra, Mariano, Adrián e a alcaldesa, votos a prol, perdón, Partido Popular, Avante, BNG, e abstención de... Aurora, perdón. Sí, e abstención de PSOE. Bueno, vamos a tratar agora unha urxencia
que traemos ao pleno, primeiro vamos a explicar a urxencia, para poder votar a urxencia, lle dou a palabra a Ingrid para que poida falar sobre a urxencia. Ola, boas noites a todos e a todas. O motivo da urxencia é que a cesión chegou esta semana pasada, exactamente o día 27. A primeira anualidade ten que estar enviada toda a documentación e a obra ten que estar feita o 10 de setembro. Polo tanto, temos pouco máis de 3 meses para a contratación, pliego, adxudicación e demais trámites administrativos. E por iso que vai a urxencia. Podíamos esperar o pleno seguinte, sí, pero paréceme un pouco apresurado e apresurar aos nosos técnicos cando podíamos votalo en este. Algunha palabra para avante? É unha pregunta acerca da urxencia. Primeiro saber que é o que sometemos a votación, porque se entendo ben a concelleira acaba de dicir que a subvención xa está concedida, se entendín ben. Entonces, saber que o que se trae a pleno. E un tema de plazos. Gustaríame que se aclarara un pouquiño máis o tema plazos, nada máis. Vale, perdoa. Bueno, antes de nada, pediros perdón porque achegueivos a documentación o martes ou o mércoles, mandeivos un correo electrónico a cada portavoz e asignei a cada un asignei o expediente a cada un de vós e sobre Agader, o asfaltar o vial de Gondarán, Borralla e Gruncheiras. A subvención xa está aprobada, pero os proxectos os temos que aprobar en pleno. Cousa que non sabía, porque ata agora as subvencións de Agader se aprobaban na Xunta de Goberno. De feito, foi na Xunta de Goberno local deste luns. O señor secretario informoume que é o pleno o que ten o máximo poder, entonces por eso traemos hoxe aquí. Tanto o ano pasado como o anterior era un tema de Xunta de Goberno. Turno a palabra para Pepe. Sí, boas noites. Creo que nos está dicindo sinceramente toda a verdad. Por certo, o primeiro é que hasta hoxe non tivemos a documentación. Foi imposible hasta hoxe a mañán obter a documentación. Segundo, non entendemos, e nos vamos a votar en contra da urxencia, porque, como aquí se recoñeceu, bueno, isto se publica nun DOGA en xaneiro, no DOGA, é a convocatoria. En febreiro, os técnicos aprobaron un proxecto, se supón que existiría o proxecto. Ou é que van a redactar ahora o proxecto? O proxecto existe. Creo que isto, bueno, a noso entender o que pretenden vostedes é colar pola porta de atrás que nós avalemos o que é unha chapuza. Me pregunto, sí, bueno, o señor, iba a dicir unha cousa mellor, me vou a reprimir por un instante, señor Abalo. Vostede aquí non é exemplo de nada. Mire, pregunto, onde está a urxencia? Onde está a urxencia? Vostedes aprobaron isto, porque xa teñen a subvención, e ahora, despois de aprobalo, se dan conta que non teñen capacidade para aprobalo. Mire, como hai tempo, porque isto hai que justificalo antes do 10 de xuño do ano 2022, hai tempo máis que suficiente. Tráeno en condicións, retírano deste pleno, tráeno en condicións, e seguro non vamos a entrar a debatir as obras da necesidade desas ou de calquera outras obras, que esas en concreto son discutibles porque se trata de sustituir unha capa, e non vamos a entrar nese debate, unha capa de rodadura onde xa existe. E de que eso sea rural, bueno, non vamos a entrar nese tema. Non hai unha urxencia e, por lo tanto, o Partido Popular vai a votar en contra da urxencia. Tráiano en condicións e seguro que teñen o noso apoio, que non hai prisa. Turno a palabra.
O Venega, perdón. Ai, perdón. Ben, no caso de negar, ímonos a estar tanto na ausencia e se o trasladan despois tamén, porque non tivemos acceso á documentación. Non tivemos acceso, gestiona, non teño claves, non son capaz de entrar nel, e nesta documentación que viña no pleno tampouco está, evidentemente, porque o traedes por urxencia. E tampouco comprendemos a urxencia deste tema. Tampouco o comprendemos para traelo agora fora en sesión extraordinaria, tan siquiera sin ter comentado a posibilidade de poder traelo, a posibilidade de que podieran aprobalo, que xa se imaginaba aún que podían aprobalo para este mes. Normalmente os proxectos de Agader soen aprobalos no mes de inicios de maio, finais de abril. Non é a primeira vez, nin o primer ano. Non entendemos a urxencia, por lo tanto, ímonos a abster. Turno de palabra, conselleira. Vale. A urxencia é que, Agader, a primeira anualidade que fai é o 10 de setembro. Polo tanto, o 10 de setembro ten que estar a obra feita. É o que dicía antes, que temos pouco máis de 3 meses de facer a obra, contratación, pliego, adxudicación e facer a obra. O 10 de setembro, Agader fai a primeira anualidade. E a segunda anualidade, que o restante, o 50%, o fai, cando di o compañeiro Sotelo, en 2022. Por outro lado, que non cumple los requisitos, cumple todos os requisitos, xa que o proxecto foi aceptado, dá acceso a las parcelas agrícolas, non cruza ningún núcleo urbano. Por outro lado, a documentación, pido vos perdón, eu asignei vos os expedientes o mércoles, o día que o enviei o correo, asignei a documentación, non sei que pudo pasar. Procedemos á votación da urxencia. Votos en contra da urxencia. Abstencións. Votos a favor. Pois rexeitada a urxencia. Co tal non se pode tratar o tema. Temos agora a actividade de control, a dación de contas e rogos e preguntas. Pido que en rogos e preguntas sexan un pouquiño rápidos, máis que por outra cousa, porque estamos a un cuarto de hora das 12 da noite, por mención do secretario, e estou pendiente dunha chamada de Uruguai, nos cuadra moi mal o horario, polo tema que vos comentei antes. Podes ler o título da dación de conta? Sí, perdón. Dación de conta de resolucións de alcaldía dictadas desde o día 16 de marzo ao 25 de abril do 2021. Dación de conta dos informes de reparo de intervención segunda base de execución do número 38 do Orzamento Municipal e dación de conta dos tipos impositivos do 2021. Turno de palabra do PP. Sí. Dúas cuestións. Unha, de forma reiterada por escrito, este grupo municipal presentou distintas solicitudes sobre acceso a copia dos cuadrantes da Policía ao longo do ano 2020. Como é habitual, non se nos contestou. E unha segunda cuestión é as relacións, queremos coñecer a relación das obras executadas, algunhas e outras previstas, que con cargo ao plan de inversións do ciclo da auga se están executando ou se van a executar. Non vai a ser que despois quedemos a pufo coa empresa. Queremos coñecer máis en concreto, tamén o fixemos en distintas ocasións, coñecer as obras, o importe e o órgano da aprobación desas obras. O fixemos en varias ocasións e tamén non se nos contestou.
nos cuadrantes da policía me fala do ano 2020. Si pedimos, polo menos, en 3 ocasións, non queremos, como se nos acusou no seu momento, de que pensen que é para, para mal utilizar eses futuros cuadrantes. Non, queremos os que xa se cumpriron, os que xa fixeron, e máis en concreto os que temos pedidos en 3 ocasións, os cuadrantes da policía ao longo do ano 2020. En 3 ocasións os pedimos. Sí. Boas, unha pregunta e máis un rogo. Eu quería saber que tipo de fertilizante, abono, se están a botar nos xardíns, xa que o césped ten máis de 1 metro de altura. Isto é un exemplo do que hai ahora mismo en Nazaré. E o rogo sería que corten ese césped, por chamalo de alguna forma, dos xardíns en xeral, en particular do de Nazaré. Moitas gracias. Tomás. Nada, moi breve, máis que unha pregunta, un rogo, e en base ao que se aprobou hoxe no regulamento da Mesa de Mobilidade e en base á proposta da compañera do BNG de que se celebre a mediados deste mes, e posto que fan falta polo menos 2 persoas membras do Consello, nos unimos tamén como grupo solicitante e que, como mínimo, de 2 en 15 días quede solicitada ou convocada a Mesa de Mobilidade, se é posible antes, mellor, e se non, de 2 en 15 días, nada máis. Bueno, pois se dá por finalizada a sesión do día de hoxe.